o sistema que vamos a utilizar é que se vai a poñer a todo o mundo en silencioso e cando lle dé a palabra, pois vai a aparecer na pantalla unha mensaxe para activarse automáticamente. Cando vos aparezca, vos dé a palabra, pinchades e xa podedes falar. E ao finalizar, automáticamente podedes vos poñer en silencioso ou os técnicos xa vos poñen directamente en silencioso para non pisarnos uns aos outros. Vale. Bueno, pois nada, vamos dar paso ao pleno ordinario en primeira convocatoria 21 de xaneiro do 2021 ás 20 horas. O primer punto é a aprobación da ata da sesión anterior celebrada o 17 do 12 do 2020. Non sei se alguén quere facer algunha alegación. Non? Vale, moi ben. Bueno, agora cando fagamos as votacións, ás 20 horas. O primer punto é... Sí, me escoitades? Vale, agora cando fagamos a votación, o que sí, vou a dicir votos a favor, e levantades a man e esperades un pouquiño para facer o recuento, vale? E depois votos en contra e abstencións. O que sí temos que parar un pouquiño cando sea das votacións, vale? Entón, agora vamos a votar a acta da sesión do 17 do 12, votos a favor. ...16 votos a favor. Xa está. Votos en contra, abstencións, unha abstención. Vale, pois moitas gracias. 16 votos a favor, 0 en contra e unha abstención. Moi ben, pasamos ao punto número 2, é o expediente 4123/2020 e convenio de colaboración entre o Concello de Boiro e o Concello de Ribeira para a recollida de animais abandonados e outras cuestións que redunden en protección e defensa dos animais de compañía. Vamos a abrir o primer turno de intervencións. Ten a palabra o señor Carlos Muñiz. Nada. Moi ben. Ten a palabra o señor Manuel Velo Velo. Quere falar, señor Velo? Paso. Vale. Ten a palabra a señora Dolores Torrado. Quere falar? Sí? Ten a palabra, señora Dolores. Bueno, pois, boas tardes a todos e a todas. Primeiramente, en relación a este convenio que pretende asinar o Concello co Concello de Ribeira, pois, en primeiro lugar, decir que non se tivo en conta a nosa opinión previamente a hora de traer esta proposta ao Pleno. E a verdade é que neste sentido temos que dicir que tamén nos sorprende que, tendo en conta que durante todo este tempo, estes últimos 5 anos, xa a pasada legislatura, como tamén nesta, o noso grupo foi quen de traer varias propostas en materia de benestar animal, en materia de protección medioambiental e defensa da protección animal no noso Concello, pois que non se tivera en conta as propostas que levamos feito nos últimos 5 anos nesta materia e que se traia este convenio pois un pouco sin consensuar con un dos grupos que apoiou a este alcalde para ser alcalde na investidura para esta legislatura, non? Como decía, foron moitas as propostas que trouxemos durante estes anos. Boiro é unha vila libre de circo con animais desde unha das nosas propostas que trouxéramos. Nos posicionamos claramente durante estes tempos no sacrificio cero na recollida dos animais abandonados e, en consecuencia, creo que somos quen neste sentido, ter un criterio bastante obxectivo a hora de falar e tratar este tipo de cuestións. Nós, como xa decíamos, levábamos en varias iniciativas nos últimos anos, xa en aquel momento falábamos sempre de que este tipo de políticas de protección animal tiñase que facer no eido local, o eido máis próximo, o eido máis cercano á cidadanía, porque entendemos que todo o que ten que ver coa concienciación pois se fai dun xeito máis eficaz dende o local
porque somos quen de, neste tipo de cuestións, pois, achegarnos máis á cidadanía. Por iso, entendemos que esa xestión deberá de facerse dentro do ámbito municipal. Unha xestión directa por parte do Concello, unha xestión que redunde como peza principal a concienciación da tenza responsable dos animais de compañía e, evidentemente, evitar ata o último extremo o abandono dos animais domésticos ou de compañía, e por iso, en principio, non podemos pois, apoiar este tipo de modelo. Non? Un modelo que nos plantean que, ademais, incluso buscamos datos de outros concellos nos que se está funcionando moi ben en materia de benestar animal, como é o Concello da Pobra, e podemos observar que incluso co modelo que vostedes plantexan é moito máis costoso dende o punto de vista económico, pero tamén é moito menos eficiente a hora de dar un servicio e de defender os principios de benestar animal no noso Concello. E vou poñer uns datos co convenio que vostedes traen, facendo unha estimación dos animais recollidos no ano 2019, que o Concello de Boiro, tal e como indican aquí os servicios técnicos, foron 74 animais recollidos por abandonos no noso Concello, pois o custo que pretende asumir por parte do Concello con este convenio, pois ascende a 55.000 euros. E pola contra, o Concello como o da Pobra, que creo que neste sentido está sendo exemplar da comarca do Barbanza, que tamén emprega pois protectoras de animais como modelo de gestión deste tipo de situacións de abandono, pois está tendo uns gastos para o ano, tuveron uns gastos no ano 2019, ollo, recollendo 180 animais de compañía que foron abandonados frente aos 74 que din os técnicos municipales que se recolleron no noso Concello, pois esa recollida de animais e esa gestión levada a cabo por parte do Concello da Pobra supuxo só un gasto de 15.464 euros anuais. En concreto, de servicios veterinarios 8.600 e de servicio de manutención de cuidados por parte de persoal asignado a esa función 6.864. É dicir, un importe moi inferior ao que pretenden vostedes gastar en este convenio que queren asinar co Concello de Ribeira. Por iso, repetimos, non foi falado, foi un convenio que non foi falado con nós, é un convenio que, dende o punto de vista económico, non mellora outras situacións, como pode ser outros exemplos claros que están aquí ao carón, como na Pobra do Caramiñal, que ademais, dende o noso punto de vista, o fundamental e o prioritario é traballar ampliamente na concienciación desa tenza responsable e, polo tanto, pois é un convenio que non pode contar co apoio do noso grupo cando non foi consensuado, cando vemos que hai outras alternativas posibles que poden ser óptimas para este tipo de situacións, e, polo tanto, pois, lamentamos decir que creemos que hai outro tipo de alternativas a esta gestión. Moitas gracias, señora Dores. Señora Raquel Suárez. Sí, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Boa tarde. Ben, este convenio é un convenio que xa quedou sobre a mesa no pleno anterior celebrado. Creo que recordar que era por un erro de cálculo, nos informou o señor alcalde. Sen embargo, cando meteron no orden do día para o seguinte pleno, a nosa documentación ven exactamente igual. Nós non apreciamos ningún cambio. Ben, en todo caso, este convenio non supón moito aforro, en tanto que a tarifa dos 24.000 euros anuais hai que sumar os custos de protección civil por o traslado deses animais, tal como consta no informe de intervención. En todo caso, entendemos que os cartos non son todo, e se coa firma do convenio verdadeiramente vai a mellorar o servicio e vai a redundar no benestar dos animais, que é o que importa, o que redunde no benestar dos animais, como parece ser
que vai ser así, que ese benestar se vai a ver mellorado, pois non temos inconveniente en apoialo. De todas formas, entendemos que as campañas de concienciación cidadana da responsabilidade cos animais que se vai a seguir facendo igual desde este Concello. Nada máis. Gracias. Vale, moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz. Sí, ten a palabra. Oíseme perfectamente, verdad? Sí. Bueno, boas tardes a todos. ¿No? O 11 de xaneiro do 18 entrou en vigor a Lei 4/2017 de protección e benestar dos animais de compañía de Galicia. En este artigo de 54 di que lle corresponde ás administracións locais a recollida de animais abandonados nos seus respectivos termos municipais, procurándolle as mellores condicións posibles durante o servicio de recolla. E no punto 2 dese mesmo artigo di que as administracións que non dispoñan dos medios adecuados para a recollida e tenza dos animais abandonados poderán concertar convenios de colaboración ou cooperación coa Consellería competente nesta materia con asociacións de protección e defensa dos animais domésticos e salvaxes en catividade ou con entidades autorizadas para tales fins para a realización dos ditos servicios. O Concello de Boiro veu tratando a recollida dos animais no ámbito territorial do noso Concello nos últimos anos con diferentes entidades, como aparece no informe da Técnico de Medio Ambiente. E tamén este tratamento tivo distintas repercusións económicas, como tamén aparece no informe. Todo isto muda dende que a asociación que viña colaborando nos últimos anos co Concello de Boiro na recolla e tratamento destes animais indícanos que nos próximos meses se vai facer cargo da xestión da canceira de Ribeira e, polo tanto, que non vai poder seguir prestando servicios tal e como viña facendo co Concello de Boiro. En este momento, para facer cumprir a lei nos termos que, como indiquei antes, postos a buscar fórmulas, estúdanse varias propostas e atopamos como a máis convinte a que xurde da negociación co Concello de Ribeira para a utilización da súa canceira mediante un convenio que hoxe traemos ao pleno, para a recollida de animais abandonados e outras cuestións que redunden en protección e na defensa dos animais de compañía. Ben é certo que aumenta o gasto con respecto aos últimos anos, pero isto é debido a que muda a realidade, onde tiñamos a colaboración de unha asociación, agora temos que buscar solucións distintas, e os custos que nos indican outras fórmulas pois son máis prexudiciais que a firma deste convenio. A proba de que se trata de un bo convenio é que xurde da negociación co Concello veciño. Se Boiro non aproveita a oportunidade, pois Ribeira ten a cola xa a varios concellos que si van a aproveitar, só que Boiro neste caso ten preferencia. O que se pretende con este convenio, como decía a compañera do bloque, é facer cumprir a lei nas mellores condicións posibles para os animais. O Concello de Boiro daríalle cumprimento coa firma deste convenio á lei e participaría dunha xestión mancomunada dun servicio que redunda nun aforro económico para ambas administracións. Solicitamos, pois, como xa digo, o voto favorable a esta proposta de convenio que precisa, como ben saben, dunha maioría absoluta para a súa aprobación. Moi ben, moitas gracias. Señor Dieste. Sí. Señor Dieste. Está dormindo. Sí, ten a palabra, señor Dieste. Estou, non? Sí, sí, perfecto. Se me oye, pois boas noites a todos. Vamos a ver. Nos en este tema temos feito un análisis económico. Evidentemente tamén pensamos igual que Boiro Novo, vistos os costes das imputacións que se fan, nos pensamos que a estimación pode ser menor, non? A estimación que fai o Concello. O Concello, incluso, visto as estimacións que temos nós, podíase facer localmente, depois insistirei noutro tema, non? E poderíase amortizar, vale? Porque o inmobilizado material, o que son os edificios, son facilmente amortizables, e os outros gastos son variables en función do número de animales que tes. Non? En segundo lugar, podía ser máis barato. Por lo tanto, xunto con a axuda das asociacións, podíase facer máis barato tamén. Ben é certo que o que apunta o concejal e tenente de alcalde, o señor Ruiz, a lei é a lei e non temos medios adecuados e outras alternativas. Podíamos las ter, por eso estades gobernando e había que buscar solucións. Da que entendo, bueno, son 2 anos de goberno. Isto non quer decir que estemos en contra da comarcalización nin dos servicios mancomunados. Nós estamos a favor de servicios mancomunados e de comarcalizar e unificar custes, reducir custes e unificar servicios.
se hai unha idea que era dar Ousa Norte dende fai anos, da cal formei parte, daquela non se sabía cal era o custo. Non, o custo que temos é importante, podíase buscar se o fixéramos as solucións mixtas, non está feito, evidentemente. Esas son as nosas posturas. Se conseguimos comarcalizar, mancomunar máis, xuntarnos máis, o servicio sería moito máis barato, esa forma. Hoxe en día, eso non é posible. O goberno non buscou esta solución, non eso, nós non aprobamos. Evidentemente, temos estas discrepancias. Os concellos, as distancias son curtas, podíamos xuntar máis, mancomunar máis, e o servicio debía de ser máis barato, se máis nos mancomunamos. Pero non nos parece o custe un pouco elevado. Vendo que temos que cumplir tamén ca lei, que non temos de meter os animales, temos que ser coherentes, como non nos gusta, pero temos que cumplir nós, vámonos a abster en beneficio do sacrificio cero e de non o abandono. Muy bien, muchas gracias, señor Dieste. Vamos a empezar con el segundo turno. Señor Carlos Muñiz. Sí, pues tenga palabra. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, un pouco me pisou o señor Dieste pues un pouco a argumentación, pero bueno, en realidad o que ocurre é que estou de acordo con él. Estou de acordo con él no sentido de que a necesidade ou o plantexamento da firma deste convenio que pon de manifesto é xustamente a infrautilización que se está facendo desde sempre da mancomunidade de Ousa Norte. O sea, é unha entidade que se está autolimitando en canto a servicios mancomunados, prácticamente se limita a xestión mancomunada ao ámbito do desenvolvemento turístico, e este é un claro exemplo do que suporía pois un aforro importantísimo, porque, como ben decía o señor Dieste, as distancias que existentes entre os concellos da mancomunidade non son importantes, e, por contra, o que sí poderíamos conseguir serían unhas instalacións de calidade donde lle poderíamos dar resposta o que a lei nos obriga neste momento a cumplir, e, ademais, con toda probabilidade, se conseguiría levar adiante con un orzamento bastante máis reducido do que supón a firma deste convenio, a título particular. Logo, polo tanto, nos entendemos que non se está adoptando a mellor das solucións posibles. Estás dando unha resposta a unha imposición legal e se busca unha saída que é unha saída pois rápida, pero non é a mellor das saídas nin de lexos. Logo, polo tanto, nós o que plantexamos é que se volva a propoñer a mancomunidade a creación dunhas instalacións á altura do que hoxe require a concienciación cidadá en relación co maltrato animal e co sacrificio cero, e se traballa en esta línea e se consiga levar adiante esta idea. Entendemos que esta é a fórmula que realmente prima. Agora ben, é certo que hai que darlle unha solución inmediata, e a que eu estou plantexando, pois me temo que non dispón desa inmediatez. Logo, polo tanto, tamén en aras de non consentir que haxa, pois, digamos, a carencia do servicio neste momento para a acollida de animais abandonados ou animais en situación de ser acollidos, imos a absternos. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Muñiz. Señor Velo. Bueno, a palabra. Sí. Eu non acabo de entender aínda, se hai anos que non entendo, como nos está custando 65.000 euros a mancomunidade ao ano, e resulta que non é capaz de facer servicios comunes, que podía salir todo máis barato, e os 4 ayuntamientos
están dentro de 25 kilómetros. De Rianxa a Ribeira, menos aínda, hai uns 20 e pico kilómetros. Non entendo como aínda non se fan servicios comunos, mancomunados, porque salen máis baratos. O que pasa é que aquí todos preferimos ser cabeza de ratón antes que cola de león. E no que estivo oindo sobre os cans, que merecen o trato que merecen humano, a mellor máis que humano, porque son moi fieles, pero non oín nas intervencións que houve hasta ahora, non vin concretar nin costos, nin deficiencias, nin diferencias, nin nada. Eu teño que dicir que non conozco moi ben isto, porque teño 7 mocións aquí que me preocuparon máis, pero non entendo moi ben isto. Bueno, pois hai que recoller os cans. Imperativo legal, hai que recollelos. Se viñeron recollendo, o que me extraña a mí, que non nos hayamos adelantado, porque o Boiro sempre foi puntera, e non vexo porque non van estar no medio de 2 ayuntamientos que nos van a pasar pola esquerda, non? Entonces aquí hai que buscar as solucións, aunque hoxe estamos nunha situación que hai que salir deste impás. Pero recomendo aos expertos e que non se olviden, que se acordemos do debate de hoxe sobre este punto, non acordar e despois olvidarse, que no futuro inmediato o Concello de Boiro busque as diferencias e o mellor servicio e o mellor económicamente. Iso é o que quero dicir. Desde logo, nos ICE Boiro vai votar a favor, porque sempre, aunque sea unha mala solución, é mellor que unha mala solución, que non facer nada. Pero o goberno debiu haberse adelantado xa, Vale, gracias. Moitas gracias, señor Velo. Señora Dores Torrado. A ver, algunhas cuestións para aclarar, sobre todo, me imagino que os concelleiros e concelleiras que estamos aquí, pois máis ou menos coñecemos da cuestión, pero igual a xente que nos está escoitando ten que saber que, a ver, que se aprobe ou non o convenio que hoxe trae o goberno municipal aquí, non vai supoñer que non se vaya a cumplir a lei que, dende logo, pois como xa decía, o portavoz do Partido Socialista leva vixete dende o ano 2019. Faltaría máis que o Concello de Boiro, coa obriga que ten de recoller este tipo de animais abandonados, pois incumplira ese imperativo legal de o sacrificio. E tal e como decía eu xa na miña primeira intervención, existen outros modelos, como xa vos indicaba, no Concello da Pobra do Caramiñal está sendo un exemplo en políticas de benestar animal, unha gestión que fan directamente por parte do Concello da Pobra do Caramiñal, que recolleron 180 animais no ano 2019 fronte aos 74 que recolleu o Concello de Boiro e que ten unha infraestructura mínima para poder facer este tipo de xestión. E por qué? Mentras que o Concello da Pobra ten 4 canís para recoller e para ter os animais abandonados, o Concello de Boiro no polígono industrial ten 6 canís para facer esa función. Pero por que é capaz o Concello da Pobra de poder gestionar este número tan importante de animais abandonados? Porque ten moita rotación deses animais, porque son capaces de atoparlle o máis axiña posible fogares para poder esos animais abandonados ou mesmo incluso para que os que perderon esos animais podan recollelos, porque hai un bo funcionamento da rede asociativa nese Concello. E eu me pregunto, que como xa dicía na miña intervención, que o noso modelo é o municipal, é o de proximidade, o que podemos ir no boca a boca, coñecer ese animal, cal é a procedencia dese animal, as campañas de concienciación da tencia responsable, un bo circuito de adopción de todos esos animais abandonados e, por suposto, tamén digo eu, que como xa vos comentaba, para nós tamén é fundamental a implicación das protectoras de animais, se a que estaba levando a gestión en este momento no Concello de Boira, pois polos motivos que sea, non poda levar, pois por que non se falou con outro tipo de protectoras
neste concello para poder facer esa función, cando ademais, como vos decía, nesta comarca hai exemplos para poder acudir a elas. Pois esa é a dúbida que provoca que por parte do noso grupo pois sexamos reticentes a este tipo de convenio. O mellor chegou este convenio aquí porque isto dos animais non importa a ninguén, pois buscamos a fórmula máis cómoda, incluso non a máis eficiente desde o punto de vista económico e tampouco creo que desde o punto de vista social e de inserción destes animais pois, nos fogares das familias que podan facerlle compañía. Estou seguro que aquí ir ao polígono industrial para poder facer unha adopción unha familia de Boiro é moito máis sinxelo que ir á Ribeira a buscar ese mismo can. Está claro que a comarca non hai unhas distancias moi grandes, pero o que sí que hai unha rede municipal moito máis compacta e unha rede que podería permitir pois ser moito máis áxiles a hora de facer este tipo de adopciones de persoal, de adopcións de animais de compañía. Por iso, como xa vos decía, e además que tamén é algo que levábamos xa demandando nos últimos 5 anos, pois entendemos que o que habería era que mellorar as infraestructuras que existen no polígono industrial e formar tamén a protección civil para poder facer este tipo de xestións e como non buscar un apoio dunha protectora sin ánimo de lucro que evidentemente tuvera o apoio económico para facer esas campañas de concienciación, sea Callejeros Barbanzas, sea Moura ou sexa calquer outro tipo de iniciativas sociais que existan. E, por certo, que tamén existen as vías de conseguir subvencións en outras administracións para poñer este tipo de políticas en marcha no ámbito municipal. Ainda non hai moito que se aprobaban subvencións na Diputación Provincial para facer canceiras no ámbito municipal, refuxio no ámbito municipal e por que non Boiro non poda ser pioneiro neste tipo de propostas. Por iso, además de non habernos consultado, porque senón a mellor poñeríasvos en contacto con xente da Pobra que sabe tamén moito sobre esta materia, pois non pode contar co noso apoio. E que teñan claro a xente que nos escoita que evidentemente se aprobe ou non este convenio, o Concello de Boiro ten que cumplir esa lei e, evidentemente, non van a favorecer desde ningún tipo de vista pois, que non se cumpla a lei e que haxa sacrificio destes animais. Teríanos que cumplir a lei e, evidentemente, se o facemos no ámbito municipal de proximidade, pois creo que sería moito máis eficiente como se demostran os datos do Concello da Pobra do Caramiño. Muchas gracias, señora Torrado. Señora Suárez. No. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, evidentemente que se vai a cumprir a lei, non? Evidentemente, aprobes ou non o convenio. O convenio xurde non por un capricho do goberno, xurde porque a realidade muda, como ben dixen, e hai que dar unha solución. E o convenio non é unha firma eterna, non sei se vostedes tuveron a oportunidade, creo que o teñen a súa disposición de leelo, pódese pechar este convenio en calquera momento que calquera das dúas partes o decida. O que hai que dar é unha solución a día de hoxe á realidade. Eu descoñezo a situación de outros concellos. Eu que si coñezo é os estudios que se teñen feito en este concello. E non sei se me quedou claro na primeira exposición, o que traemos aquí, esta firma de convenio co Concello de Ribeira é a máis económica. E vou a poñer un exemplo dunha oferta que temos para comparar, non? Unha empresa que se dedica a facer servicios deste tipo, de recollida de animais, donde por animal están cobrando ou propoñen cobrar 360 euros masiva, con 60 euros se teñen que vir eles a recoller aquí o animal, o que fai un total por animal de 495,60. Isto sería por 3 meses, a partir de aí teríamos que pagar un precio mensual tamén por ese animal e, si, como ben facía un grupo antes, se poñemos eso, se trasladamos ao ano 2019, onde en Boiro se recolleron 74 animais, pois ao precio que nos propón esta empresa pasaríamos a 36.674 euros anuales, sin contar servicios veterinarios e sin contar o mantemento que hai que facer, como digo, mensual.
E por encima, póñenos unha limitación de 5 animais por mes. Bueno, en este convenio, o que se pretende, como dixen antes, é que os animais estén nas mellores condicións posibles e cumprir a lei en todos os parámetros e exigencias que esta marca para as entidades locais. Que se poden buscar outras fórmulas, como teño escoitado algúns dos portavoces, evidentemente estamos a tempo de buscar outras fórmulas e outros estudios. Cal é a realidade a día de hoxe? A realidade é que non temos canceira, máis que 4 cubículos ali en protección civil. A realidade é que non temos personal formado. A realidade é que temos que poñer en marcha a instalación, mantela, poñer ao persoal, poñer ao servicio veterinario. Por se non quedou claro o importe, que creo que non dixen na primeira intervención, o importe da firma deste convenio é de 24.000 euros anuais sin límite de animais. E aí entra todo, absolutamente todo. E contra eso temos que buscar a fórmula de dotar a infraestructura, mantela e poñer personal ao servicio. Isto é o que temos que estudiar. E a solución, a día de hoxe, máis convinte, según os informes dos que nos contamos, é a que lle estamos a propoñer. Que levamos 2 anos gobernando e tiñamos que buscar solucións. Bueno, outros estuveron antes máis tempo que nós e a realidade que temos é a que temos, non temos outra. Temos que empezar a traballar de ahora en diante. Que este convenio se pode mellorar, bueno, pues estamos aquí para intentar traballar e melloralo. Ahora mismo é a solución, a mellor solución que atopamos para poñer en marcha e que se cumpla a lei nas mellores condicións posibles para os animais. Gracias. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste, ten a palabra. O sea, a redundar no mismo, vamos a decir que nos estemos sin ánimo de controversia, porque non teño tempo para analizar este tema, pero a mí pareceme esos 400 euros, Luís, yo digo como consello, como tal, pareceme excesivo, non? Que os cobres despois añadirlle todos estes custos. É único un comentario, vale? Pareceme excesivo todo eso, pero bueno, o que te quero insistir é que podemos ser autónomos, que podemos comarcalizar e reducir costos, eso tamén é evidente, que mancomunar tamén o temos que facer. Eu creo que, bueno, se Pobra non se xunta a mancomunado ou vai por libre, non sei por cal é o motivo, pois temos un concello menos, non? Nós, por estas diferencias que puxemos e tal e cual, e sin ánimo de abortar isto, pois nos vámonos a abster por discrepancias. Nada máis. Moitas gracias. Bueno, pois, lles parece, vamos a pasar a votación e o mismo sistema, vale? Cando diga a favor, por favor, manteñan un pouquiño no tempo. Vamos a votar o punto número 2, o convenio co Concello de Ribeira. Votos a favor. 8 votos a favor. Muy bien. Votos en contra. Abstencións. Falta mesmo. Poden levantar. Vale, 9 abstencións. Entonces, 8 votos a favor, 0 en contra e 9 abstencións. Vale, moitas gracias. Pasamos ao punto número 3. Señor presidente, ha usted dicho la votación, como ha quedado, pero no ha proclamado el resultado. Entiendo que queda rechazada, ¿no? Sí, porque se necesita mayoría absoluta. Vale, muy amable, gracias. Vale, nada. Punto número 3, expediente 7579/2019, ordenanza de circulación do Concello de Boiro. Abrimos o primer turno de intervención. Señor Carlos Muñiz. Sí, ¿no? Vale. Señor Velo. Sí. Bueno, falo no segundo, para abreviar. Vale, moitas gracias. Señor Edores Torrado. Señora Suárez.
Sí, ten a palabra. Ten a palabra, señor Suárez. Non quedou aprobada. Sí, ahora. Sí, Ten a palabra. disculpade que tiña o micrófono desconectado. Ben, dende o BNG lamentamos non poder votar a favor desta ordenanza. E digo lamentamos porque, como sabedes, por a súa aprobación inicial, o BNG estivo colaborando co Goberno facendo achegas para mellorar esta proposta de ordenanza de circulación cando no seu día, a primeira vez que veu ao pleno, tuvo o infortunio de non pasar siquiera a aprobación inicial. A raíz de aí fixamos unhas achegas que foron tidas en conta, entendemos que melloraban a proposta e por iso votamos a súa aprobación inicial para que, ademais, pudese pasar ao trámite de exposición pública e toda a veciñanza pudese facer alegacións e pudese ver de que iba esta ordenanza. Pois ben, despois había un tema que quedou sempre aí pendente, que nos expuxemos ao Goberno desde o primer momento, que é o que tiña a ver cos aparcamentos exclusivos, polo tanto, coa privatización do espacio público, que para nós é un tema moi importante. No seu día, fai moitísimo tempo desto, porque xa fai meses que se está traballando nesta ordenanza, díxose que non o recollía a ordenanza precisamente porque o que pretendía o Goberno era eliminalos. Pasou o tempo, este Goberno vai levar 2 anos, non eliminou ningún tipo de aparcamento exclusivo, cando xa, ademais, que se renovan anualmente, ou seja, que xa debían ir desaparecendo, non desapareceu ningún, entón fixemos alegacións na fase de exposición, con unha resposta de desestimación, foi-nos desestimada, con unha resposta tan vaga como que pretendían eliminalos, pero entendemos que se unha ordenanza de circulación que precisamente debe recoller os usos do espacio público e todo o que ten a ver coa privatización do espacio público, se non o recolle, pois entendemos que vai a quedar ao arbitrio do alcalde ou do goberno de turno. Pode chegar outro alcalde que dea aparcamentos exclusivos a diestro e siniestro. Entón, entendemos que é un tema importante que debe de quedar recollido. Hai que tamén lembrar que unha das finalidades desta ordenanza de circulación ten como finalidade a dinamización do aparcamento, e dinamizar o aparcamento non se ten que centrar exclusivamente ao que é o casco urbano centro de Boiro. Hai moitas zonas do noso concello, de Boiro, e unha delas é Cima de Vila, que sofre moitos problemas de aparcamento, e se non, que pregunten á veciñanza e á xente que ten que facer xestións no lugar cada día, que se ven con moitas dificultades para aparcar. É unha zona onde proliferan este tipo de aparcamentos exclusivos, que xa digo, contribuiríase regulándoos, que nós nin siquiera, na nosa alegación, nin siquiera os eliminaban, senón que os regulábamos con uns mínimos. O Goberno non siquiera se puxo en contacto con nós para intentar negociar cales eran as condicións nas que eles o querían ou lle gustaría facelo, e por este motivo non podemos apoiala. Estamos en contra de privatizar o espacio público e nesta ordenanza de circulación, se non se recolle, entendemos que queda aí un abismo e que se vai a seguir facendo. Se realmente, ademais, como di o Goberno, se pretende eliminar estes aparcamentos exclusivos, pois tamén é moi fácil recoller na ordenanza que quedan expresamente prohibidos e non habería máis volta. Entón, por eso, o noso voto vai a ser en contra. Gracias. Muchas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz. Sí, propónse para a súa aprobación en este punto 3 a aprobación definitiva da Ordenanza de Mobilidade do Concello de Boiro, que vai a pôr en marcha novos mecanismos que esperemos veñan a modernizar e mellorar, en todo caso, a mobilidade dentro do noso Concello, sobre todo onde vai a ser a repercusión máis salientable que dentro do casco urbano. Presentáronse varias alegacións, tanto por parte de alguma forza política como por parte de veciños, e tentouse modificar o texto inicial desta ordenanza para darlle cabida estimación das alegacións a aquelas máis sensibles que, por exemplo, o que solicitaban era a supresión do límite temporal nas zonas habilitadas para o estacionamento de vehículos con personas con mobilidade reducida. Solicitamos, pois, o voto favorable e así poder pôr en marcha o máis sencilla posible esta nova ordenanza.
Vale, moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste. Sí, moi ben. Sí, ten a palabra. Vamos, en relación a este asunto, vamos a ver, o Grupo Popular de Boiro pois, presentou 6 alegacións, non? Das cales 4 foron desestimadas e 2 estimadas. Bueno, mal balance. A primeira foi en relación cas zonas azuis e zonas express, que se nos desestima. Nos decíamos que, regábamos que non se indica nin onde se poderá acceder ao disco ou ticket, nin se o mesmo será de pago ou de balde, etcétera, etcétera, non? Se nos desestima. Na segunda alegación, que ten que ver cas relaciones con discapacidade, pedíamos, se se trata de persoas con mobilidade reducida, deberían dispor de máis tempo para aparcar que as persoas en dificultades, xa que a maioría necesita máis tempo para apearse a subir ao vehículo. Nos estimaron, pois lle damos as gracias. Na terceira alegación, considerábamos discriminatorio, neste caso, que se se cruza a vir a rúa solo é obligatorio o vao permanente para garaxes de máis de 6 vehículos, mentres que se o acceso é por rúa peonil é obrigatorio para calquer tipo de garaxe. Se nos estimou, tamén moitas gracias. En relación co artigo 19, nos decíamos a ordenanza debe detallar os criterios, motivos de valoración que se utilizarán para autorizar ou non a expedición destas tarxetas. De ningún xeito o cidadán debe esperar unha resposta por parte dun órgano arbitrario, como neste caso a alcaldía, sen coñecer eses detalles. Eu creo que os cidadáns teñen dereito, se nos desestima. En canto á quinta alegación, nos propoñíamos que o garaxe tratase dunha propiedade privada. O propietario debese garantir a súa propiedade a plena disposición da súa propiedade, sexa de xeito persoal ou transferible. Se nos desestima. No punto 1.6, decíamos, con relación co artigo 20 das tarxetas por domicilio, decíamos que neste caso debese considerar que hai domicilios con máis de 2 persoas e máis de 2 vehículos, co que as 2 tarxetas serían insuficientes e se nos desestima. Bueno, nós, evidentemente, con este balance de 4 desestimacións e 2 estimacións, non podemos votar a favor. Nos, sentindo moito, pois vamos a votar en contra desto. Teño as respostas. Gracias por responder. Estuvemos na comisión informativa da semana pasada. Dar as gracias por as respostas. Evidentemente, bueno, non sei se poderían facer un acercamento, unha explicación ou polir algo. Non se produceu, non sei se foi culpa miña ou foi vosa, pero, bueno, evidentemente, o balance non hai nin empate entre desestimacións nin estimacións, vale? E nada máis. Moitas gracias, señor Dieste. Empezamos co segundo turno de intervencións. Señor Muñiz. Sí. Sí, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, nos fomos consultados no seu momento en relación co contido da ordenanza de circulación. E, bueno, despois de examinala con detalle, chegamos á conclusión de que, e máis despois de escoitar as intervencións de distintos portavoces dos outros grupos municipais, chegamos á conclusión de que, evidentemente, é susceptible de ser mellorada. E hai cousas que quedan un pouco no aire. Como decía a señora Suárez, pois non poden quedar ao albur de que pois un goberno de turno ou mesmo un alcalde poda tomar as decisións se non están baseadas no propio regulamento, non? Pero decía que, sen perxuicio de que pode ser mellorable, modificable, ampliable, nós despois de examinalo, aceptamos ou asumimos o compromiso co goberno de apoialo, e ni máis ni menos o que vamos a facer. Vamos a actuar en consecuencia, en coherencia, e vamos a dar o noso voto afirmativo. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo. Bueno, eu o que falamos, alcalde, tía máis eu, ao principio da legislatura, fui que se iba a poñer zona azul para xente que viña das aldeas aí no tramo
da Avenida da Constitución, desde a Avenida de Barraña, aí a outra de que vai para Banqueiro. Poñer zona azul para que os que viñeran de fora un tempo para que poderan encargar facer as gestións. Pero vexo que chegan agora a Francisco del Río Romero, moi abaixo. Cando agora abrimos aí un aparcamento, como a Mancomunidade, non fai falta aí, non está congestionado, e ademais eu enclavo esta ordenanza ten que estar non só no asunto de aparcamentos, que iso hai que verlo, tampouco quero que nadie particular poida ter privatizado un aparcamento. Os aparcamentos que hai, de reserva de aparcamentos que hai en todos os sitios, son descarga para todos. Pero non privatizar unha zona porque se crea unha discriminación e ademais aí para aparcar o coche do que o solicita, non máis, turismo ou o que sea. E iso, por un lado. Por outro lado, o sistema de circulación, esta ordenanza, olvídase unha cousa moi importante que venimos paliando, que eu presentei moción sobre eso, a última non hai moito tempo, foi aprobada, pero isto ten que contemplar todo o que hai en Boiro, no casco urbano. É dicir, en isto ten que entrar seguridade vial, que, por exemplo, temos a carretera 305, que é a que pasa polo centro de Boiro, maltratada, mal iluminada, mal señalizada, e por aí pasa xente, incluso desconocida, que non sabe se este é un casco urbano ou non. Entón, hai que facer un tratamento completo, e, ademais, señor alcalde, sepa usted que para conseguir o voto nos plenos habrá que, antes, acordalo a materia que se vai aprobar, que cada un que aporte que sea. Eu, por exemplo, aprobaría ese cacho que falamos, pero se usted me cambiou o que falamos, entonces non podo votar a favor. Non podo, porque non é a solución. Pero estamos a tempo, podemos corregirlo, reducir, sacar ciertas cousas aí que están, parece que son recomendadas por personas privadas, ou algunha conveniencia, porque os aparcamentos son para todos. Só hai que limitar o centro, porque isto beneficia sobre todo ao rural. O rural ten que facer unha gestión saboira, non ten onde aparcar, ten que aparcar moito fora. Eu, no momento que se trate eso no conjunto, falouse encima de Vila, toda esa carretera que pasa por aquí, pois hai que poñerla con seguridade, que é tan importante, máis importante a seguridade peatonal e de todo, circulación, que os aparcamentos. Os aparcamentos, e hai que abrir o outro que tratamos, que sabe usted, que a familia Viñeiro, agora abriuse da Mancomunidade, e hai que abrir, e non me contestou, porque non toman posesión do que está ao lado da Avenida da Constitución, que vai para Revelar, que é outro aparcamento bastante amplio. Eso tiña que ser tamén dentro de todo isto. Así que os que dispoñemos do voto non é só o goberno, tamén son os demais. Os demais tamén temos que, por lo menos, intente usted reunirnos para poñernos de acordo a chegar aquí ao pleno a que todos votemos a favor. É o que non plantee cousas razonables, pois voto en contra. Pero, bueno, a maioría, eu creo, no sentido común da maioría de toda a corporación. Pero ustedes son 5 e teñen que valerse un pouquinho dos demais, Eu digo por experiencia, porque eu tamén a primeira legislatura tuve 5. Tuve que patar con todo o mundo. Andaba correndo detrás deles, dos concejales, como se tuveran sendo. Nada máis. Moitas grazas, señor Velo. Señora Dores. Sí, eu tamén recordo a aprobación inicial que quixemos para que esta ordenanza non quedara no parlamento, pois demos nós o voto de confianza para poder pasar á fase de exposición pública. Naquel momento, xa en algunha xuntanza que mantivemos co de goberno, lle dixemos cal era o problema fundamental que existía
da ordenanza que traía, que estaríamos pendientes de cal fora o resultado desa exposición ao público. Éramos conscientes de que iba a haber un rexeitamento veciñal importante todas aquelas vivendas que quedaran afectadas pola zona azul e que non tiveran garaxes e que non se lle buscaba unha alternativa a esa situación. E efectivamente así foi e existen alegacións presentadas pola veciñanza nese sentido, preocupados por sentirse afectados desa implantación, non que a cuestionen ou que digan que non queiran que se poña en marcha, sino que goberno municipal, que alternativa me das que eu teño un problema concreto, estes edificios antigos que non teñen plazas de garaxe para poder usar a xente que viva nesas vivendas. E efectivamente existen moitas iniciativas e alegacións presentadas pola cidadanía en esta materia que o goberno municipal as desestima. As desestima, pois, buscando que a xente que faga un acto de fe, dicindo que, bueno, vamos a aprobar a ordenanza de circulación primeiro e despois xa vos buscaremos unha alternativa, non? Cando se hai un problema, que ademais nós xa alertamos de que iba a existir ese problema, no que xa dixemos que pase a fase de exposición público para que a veciñanza se posicione. E ollo, que só van a presentar alegacións, pois aquela xente, bueno, que anda máis pendiente deste tipo de asuntos. E seguro que hai moita xente que ni siquiera foi consciente de que existía esta exposición pública para poder alegar. O resultado desa exposición pública e desas alegacións que presenta a cidadanía, a resposta que lle dá o goberno municipal, pois precisamente é ese, que las desestimamos, vamos a aprobar a ordenanza e despois xa se valorará a ver como resolvemos o problema. E efectivamente a contestación que ven sendo dicindo, bueno, vamos a aprobar a ordenanza de xeito definitivo e despois valoraremos en función do que nos diga a xente que zonas podemos habilitar ou que alternativas lle podemos dar a esta xente, pois vía zonas verdes, vía tarxeta de residentes ou algo así. Entón, nós ainda que demos ese voto de confianza para que pasara esa exposición ao público, visto a contestación que fan a todas esas alegacións por parte da veciñanza, e mesmo tamén que coincidimos con algún outros grupos da corporación en canto contido das súas alegacións, en particular, teño que decir que tamén en relación ao do aparcamento exclusivo, eu creo que é unha oportunidade importante para quedar reflexado nesta ordenanza de circulación diante desta situación na que o goberno municipal desestima todas e cada unha das alegacións presentadas pola cidadanía e que lle dirá que xa arreglaremos despois o asunto e mesmo propostas feitas por outros grupos, pois a verdade é que resulta polo menos cuestionable, non? Para que un goberno municipal poda saltarse pola torera todas as alegacións presentadas polos grupos da oposición e pola veciñanza, hai que ter 9 concelleiros e non 5. E efectivamente, por iso nós non vamos a poder apoiar esta iniciativa e incluso tamén que o sentimos nese sentido, porque quixemos dar a oportunidade a veciñanza que se posicionara, ao goberno que traballara para buscar as alternativas e para buscar as distintas opcións para poder resolver a situación que claramente este exposto en alegacións a xente na rúa era o que che decía e efectivamente aí é donde se posicionou a respecto deste asunto. Se atopamos en algún momento unha solución que poda ser unha ordenanza máis consensuada cos grupos políticos, máis consensuada ca cidadanía, por suposto contará con o noso voto. E ademais recordo que cando fixemos ou apoiamos na investidura, un dos pilares fundamentales para nós era a participación cidadá na vida pública. Evidentemente, isto non é un exemplo de participación cidadá cando unhas alegacións presentadas pola cidadanía en lugar de darlle unha solución e darlle unha resposta adecuada, pois se la pasan pola torera desestimando as súas alegacións. Moitas gracias, señor. Sí, moitas gracias, señor Torrado.
Señora Suárez. Non, Ten a palabra, penso que non? quedou claro na primeira Vale, intervención. perfecto. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, pois polo manifestado polos portavoces dos grupos non vai a salir a ordenanza de mobilidade aprobada hoxe aquí. Lamentámoslo moito e vamos a intentar pois entender como chega cada un deles a esta situación. O señor Velo fala de que quer negociar. Hoxe que temos a aprobación definitiva, cada non presentou ninguna alegación. Isto non sei se el sabe que non se fai así, que hai que intentar negociar antes e presentar as alegacións antes. Boiro Novo tampouco presentou ninguna alegación e fai referencia á presentación de 4 veciños, de 4 alegacións, e dalle razón a eses 4 veciños en contra de todo o Concello de Boiro que se poda beneficiar da ordenanza de mobilidade. Bueno, en fin, despois lamentamos moito o do Bloque Nacionalista Galego porque entendemos que ca resposta que lle demos a nosa intención de verdad é acabar con esas zonas. Nós non sabemos cando, non estou seguro agora de cando xurden esas zonas, quen gobernaba en aquel momento cando xurde todo eso. Igual terei que revisar a ver cando xurden esas zonas. A nosa intención desde logo era rematar con elas. E, por último, falando do que manifestou o Partido Popular, bueno, estimouse, como xa dixen na primeira intervención, aquelas cousas que nos pareceron máis significativas, de onde se vai a coller o disco, o ticket. Bueno, nós xa manifestamos desde un principio que se iba a facer principalmente mediante técnicas GPS. Ustedes puxeron en marcha un aparcamento aí atrás, tamén de Zona Azul, que ten un cartel moi grande que pon para 2 horas de reserva, e eu tampouco vin o ticket nin o disco por ningún sitio, sigo sin saber nin onde se compra, siquiera. Bueno, en fin, nada, a nosa intención, como digo, foi sempre modernizar e mellorar a mobilidade no noso concello e a partir de agora seguiremos traballando para intentar acadalo no futuro. Así que nada máis. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste, ten a palabra. Perdón, señor alcalde. Sí, nada, ten a palabra. Vamos a ver, nós nos retiramos na defensa das nosas posicións, das nosas alegacións. Eso é máis que evidente e comprensible. A non nos gustaría que salira isto adiante, pero non pode ser. Non é verdad que fixemos un aparcamento en Escarabote, que non é estrictamente unha zona azul, é dotar dun aparcamento público. E aquí sí se pintou de azul, pero non está regulado nin ten a consideración de que ten áreas azules de unha zona azul, ademais tal como plantexades vos, non? É azul, pero aparca todo o mundo. É un aparcamento público. Ten as rayas azules, vale. Non é estrictamente así. Entón, non temos nada máis que decir, que lamentamos que unha lei importante, unha norma como esta non saia adiante, pero o goberno está gobernando, ten que ter capacidade para falar cos demais grupos da oposición, porque eu creo que todo o mundo quere que Boiro vaya ben, e cos colaboradores, e despois hai cousas importantes nas nosas alegacións desestimadas que afectan a dereitos individuales e personales e a súa propiedade. Por lo tanto, non é unha crítica, señor Luís, pero, bueno, usted entende o que é isto da política, non? Ademais, cando se ten razón en algunhas cousas. Non pasa absolutamente nada, volvela a traer, nada máis. Moitas gracias, señor Dieste. Bueno, eu sabedes que non suelo intervir, pero, bueno, nesta ocasión teño que intervir, porque, bueno, por alusións do señor Velo, porque, bueno, xa moitos plenos me quedei calado, pero, bueno, creo que teño que contestar. Bueno, señor Velo, nada, dicirlle que efectivamente esta ordenanza que vai arranxar é os estacionamentos aos veciños do rural, por eso se quere aprobar. Naturalmente, traerémolo 20 veces se fai falta ao pleno hasta que se aprobe. Está claro que vamos a negociar punto por punto
E, bueno, respecto tamén a señora do Estorrado, que, por favor, que lea, vale, as alegacións dos veciños, vale, os veciños son todos familiares, 4 veciños que fan alegacións da mesma calle e o que están alegando pois é que necesitan aparcamento para residentes, donde xa aparece reflejado no artículo 19 e 20 esa figura de residentes. Naturalmente, no momento que se aprobe isto, pois valoraremos de esas zonas donde estos veciños demandan zona de residentes, pois a dotar de zonas de residentes. O señor Velo, pois, vale, a zona azul vai reflexado na ordenanza en máximos, pero xa se explicou que a intención deste goberno é ir de mínimos a máximos, empezar nun tramo dunha rúa e a medida que veamos que vai funcionando ir ampliando. Bueno, respecto ao Partido Popular, pois, bueno, xa quedou claro, seguiremos negociando e traeremos esta ordenanza en beneficio dos veciños de Boiro hasta 20 ou 40 veces se fai falta. Bueno, pasamos a votación. Votos a favor. Seis votos a favor. Votos en contra. Once votos en contra. E abstencións, pois, 0. Moi ben, moitas gracias. 6 votos a favor, 11 en contra e 0 abstencións. Moi ben, pasamos ao punto número 4, expediente 4860/2020, moción presentada polo Grupo Municipal de ICE Boiro sobre o estado das ruínas das instalacións da empresa Boiromar no Chazo. Abrimos a primeira ronda de intervención. Señor Carlos Muñiz. Sí. Señor Muñiz. Sí, ahora. Sí, ahora sí, ten a palabra. Gracias. Bueno, eu creo que a moción que presenta a ICB en relación ca situación da antigua fábrica de Boiromar no Chazo e o seu estado ruinoso, eu creo que empeza a ser un pouco recurrente xa, non? Eu entendo que xa requer unha resposta porque realmente a situación que se relata, a situación que presenta a antigua fábrica, pois, bueno, constitúe non só un peligro para a cidadanía, senón, ademais, é un foco de contaminación que está en un lugar, ademais, en un punto paisaxístico pois de certa importancia no Concello de Boiro e, sin embargo, pois o temos absolutamente abandonado. Hai un desinterés e unha despreocupación, un desentendimento, diría eu, por parte do Concello, que non, baixo o meu punto de vista, ten ningún tipo de justificación. Hai que, de unha vez por todas, eu creo que corresponde ao Concello coller o toro por os cornos e chegar a onde teña que chegar, porque de algún xeito o Concello está sendo corresponsable desa situación, non? Antes vía que bueno, sei que temos unha moción, hai unha moción presentada polo Partido Socialista casualmente, onde se fala de reclamar a Portos de Galicia aqueles espazos que, de algún xeito, non están sendo utilizados por o propio organismo. Bueno, desde logo, se Portos de Galicia toma como referencia a xestión que se está facendo con esta instalación, pois o normal é que Portos de Galicia non ceda a xestión deses espazos nunca, porque realmente, se eles non se fan cargo destes espazos, os concellos parece que tampouco, particularmente, nomeadamente de Boiro, parece que tampouco teñen demasiado interés en ocuparse. É certo que eso non son terreos de Portos de Galicia, en todo caso serán de costas do Estado,
pero o que sí está claro é que o Concello ten que habilitar fórmulas para resolver e non vale salirse polos cerros de Úbeda, salirse pola tanxente e decir que é unha solución difícil, é unha solución complexa e que ni máis pouco se sabe de quen é a titularidade das instalacións, porque, evidentemente, os servicios jurídicos do Concello, se non son capaces de levar adiante esa xestión, entón teñen que facerse o mirar. Evidentemente, aí hai un problema. E creo que o primeiro paso para buscar unha solución pasa porque o recoñezamos. Hai un problema, como digo, que ten moitas variables. Ten unha variable de perigosidade para os veciños e ten unha variabilidade de foco de contaminación, de, digamos, impacto paisaxístico que non está merecendo ningunha atención por parte do Concello. Nós entendemos que, desde logo, vamos, igual que din que cando non se aproba a ordenanza sobre seguridade viaria a levarán ao pleno tantas veces como sexa necesario para que se consiga sacar adiante, eu o que lles propoño é que non haxa que levar máis veces ao pleno a busca dunha solución para un problema que empeza a estar xa necrosado. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Muñiz. Señor Velo, ten a palabra. Señor Velo, non se lle escoita. Ten que abrir o micro. Un segundo. Señor Velo, abra o micro. Na parte esquerda, señor Velo, na parte esquerda. Ahora. Sí. Gracias, señor Velo. Ten a palabra. Como se soltou? Bueno. Ten a palabra, señor Velo. Sí. Vale, gracias. Bueno, esta moción que estaba dicindo que presentamos 5 veces foi aprobada, porque, claro, a vista está de que eso é un peligro, non? E no goberno anterior, hai un expediente aberto por denuncias dos veciños á Xunta de Galicia, informando favorablemente informes da Policía Municipal da súa peligrosidade, o sea que todo está rematado. O que falta aquí é ejecutar. Ejecutar quen ejecuta. O máximo responsable son os alcaldes e os seus gobernos. Son os que teñen que ejecutar os acuerdos que tomamos nos plenos. Se non sirven para nada. Vamos aquí facer unha obra de teatro, pero se despois non se leva ao público, pois o público non se entera nin se beneficia. Entonces, que hai que facer con isto? Ejecutar. Pero agora houve un cambio. E este propiedade compraron a uns señores que temos esperanza de que o leven a cabo. Van a reformar eso, van a facer, teñen un proxecto presentado que se o levan a cabo é moi bo para Boiro, e ademais de museo, tratamiento cultural de toda o procedimento da arte do mar, todo eso. Se ese proxecto vai a cabo, se ten a axuda dos organismos que solicitaron, como lle deron a outros que teñen menos beneficios, pois resulta que isto quedará ben. Agora, o que hai que eliminar o peligro máis inmediato. Antes había ali un depósito de 5.000 litros que se chegaba a explotar eso, empezaron a picar por ali, e eso podía producir unha explosión. Esta hora xa non está, que xo roubaron. E entón, agora, que hai que facer? Pois o que hai que facer agora é ejecutar, apoiar dentro, sin coste para o Concello, por supuesto, a esa empresa que é de Bencerca, é de aquí da Ría, que comprou eso, e a ver se o levan a cabo. Se o levan a cabo, sería un bo proxecto. Mentres tanto, hai que cuidalo
que non cause peligro, non? Que Moitas empresa Habrá que comprou requerir eso? os celos. Sí? Moitas gracias, señor Velo. Señora Dores Torrado, ten a palabra. Sí, pois no Chazo tamén viven 4 veciños, non? E estou seguro que os 4 veciños que viven no Chazo tamén queren ver unha solución por parte deste pleno aos seus problemas. Ademais de, evidentemente, toda a cuestión de índole medioambiental que supón esa instalación en ruínas no Chazo, ademais do efecto paisaxístico, ademais do problema de salubridade, ademais, en ese vila, en ese lugar de Boiro, viven poucos veciños, pero estou seguro que todos os veciños pois estarán encantados de que se resolva o problema do Chazo. E o digo, pois efectivamente, en contestación a algún comentario anterior que houve. Pero vamos ao caso. Tamén, a pasada legislatura, este grupo, e tamén nesta legislatura nos volvemos a preocupar polo asunto do Chazo pola fábrica que se atopa en ruínas no Chazo, tamén presentamos un montón de alegacións. 5 anos presentando alegacións a esta cuestión. Non houve moito fruto na anterior legislatura, pero eu agardaba que, evidentemente, como Partido Socialista na pasada legislatura sempre apoiou as iniciativas que presentaba Boiro Novo nesta materia, pois se poñería as pilas nesta legislatura pois para dar unha solución ao respecto. E, ademais, eu creo que tamén teñen novas ferramentas tamén para poder actuar. Houve un cambio da lei do solo recentemente, que habilita mecanismos para que en casos de edificacións derruídas, en casos de edificacións en ruínas, o Concello pode ser moito máis áxil á hora de poder actuar cos cambios normativos que houve nos últimos 2 anos en materia de protección da legalidade nos ámbitos das ruínas, non? Entón, eu creo que de algún xeito, pois, o Concello tense que poñer as pilas e dar unha solución a este problema medioambiental que temos no noso Concello, non? A verdad que por parte do Goberno gustaríame que fixera unha exposición daquelas cuestións que levou a cabo no tempo que leva de legislatura, porque creo que, aínda que son consciente que son expedientes complexos de realizar, é prioritario poñerse con esta cuestión. Evidentemente, son estes traballos que no ámbito municipal non dan pé a sacar moitas fotos, nin a subir moitas cousas ao Facebook, nin a autopromocionarse, pero que son moi importantes e que son obriga directa do Concello a de actuar. Por iso, porque levamos moitos anos exixindo que se actúa neste caso, porque o creemos de xusticia e porque evidentemente é un problema medioambiental para o noso Concello, exiximos que se poñan as pilas e que evidentemente vamos a apoiar esta moción que hoxe trae un grupo, outro grupo político, pero que levamos loitando nos últimos anos. Moitas gracias, señora Dores Torrado. Señora Suárez. Sí, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, evidentemente, dentro do BNG estamos a favor desta moción. O propio señor Velo dixo que fora 5 veces a pleno e non imos a redundar máis neste tema, posto que na anterior legislatura eu recordo debatilo pois varias veces. Foi unha proposta que foi aprobada en todas as ocasións por unanimidade, quero recordar, e entón, dentro do BNG o que temos é que darlle un tirón de orellas tanto ao anterior goberno do PP, que estaba e non executou o acordo, como ao goberno entrante do PSOE por non ver que temas había acordados da anterior legislatura e leválos a cabo. Vemos na orden do día que o señor Velo presentou unha serie de mocións xa reiteradas que foron xa aprobadas, algunhas delas por unanimidade na anterior legislatura,
en aras de dar un pouquiño de axilidade a este pleno, o que imos facer dende o BNG é non coller a palabra, porque estamos de acordo, e vamos a votalas e nada máis. Vemos que, bueno, presentou varias, non sabemos se o señor Belo tiña intención de marchar e deixar os deberes feitos ou que presentou todas xuntas, pero xa digo, estamos de acordo, xa as debatimos por activa e por pasiva na anterior legislatura e imos a votalas directamente. Gracias. Moitas grazas, señora Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Segundo. Vale. Señor Dieste, ten a palabra. Sí, gracias, señor alcalde. Este parece un tema tonto, pero é un tema complicado desde o punto de vista legal e jurídico patrimonial por parte das empresas e da responsabilidade do Concello, non? O Concello non pode dispoñer como queira de cartos para facer cousas en propiedades privadas, non? O cual, eso requiere dunha certa investigación xurídica da situación patrimonial de cales son as empresas. Sabemos que esa empresa, non conozco seguramente entrou un tema concursal, foi á quiebra, foi comprada, exactamente sabemos por quen ou non. Non sei, espera, non sei. Sabemos por quen ou non. E, bueno, claro que hai que arranxar un problema, pero é unha propiedade privada. Non se pode entrar nunha propiedade, hai que ter consentimento, hai que ter razóns. Segundo, temos que ver a capacidade económica e financiera desa empresa, porque os problemas están dentro desa empresa, vale. Hasta aí é un problema complexo que a Secretaría e os xuristas terán que valorar. Ora, hai que solucionar un problema, eso está claro. Hai un risco para as persoas, non? Hai peligros inminentes e tal e cual. Pero a mí me sorprende unha cousa que di Belo. Ejecutar o Concello sin coste. Iso é imposible. Despois, é posible recuperar eses costes? Seguramente ten que haber uns informes previos, unha investigación, que fagan efectivo, vale? Porque non se poden usar os cartos públicos sin respetar o procedimento. E despois, di o señor Belo que teñen cartos para facer outras inversións. E describe unha serie de cousas, non? Eu creo que o entendín mal ou entendín ben. Non? Vamos a ver, se teñen medios, teñen medios. Non? Eu creo que cando oín o señor Belo que tiñan cartos que se podían facer un montón de cousas e que tiñan proxectos e tal e cual. Pero vamos, entón isto a mí me deixa un pouco tal. Ademais, bueno, os 20.000 euros de IBE, non sei como quedou o tema concursal, como se adquireu esas empresas, eu non entendo moito desto. Como quedaron toda a xestión do concurso e a adjudicación con cales obligacións e os dereitos das empresas, eu non o sei tampouco. Bueno, é unha situación complexa. E cobrar as deudas se fora necesario proceder ao embargo. Vamos, estamos falando do que estamos falando. Vale, eu non digo que non se faga. Temos bens privados por un lado e temos riesgos personales, non, que pode sufrir a xente sobre a súa integridade. Bueno, é un tema complexísimo, parece baladí, nos vamos a abster en este tema, que o goberno utilice os medios xurídicos competentes para ver, primeiro, quenes son as empresas, segundo, cales son as posibilidades económicas das empresas para actuar sobre o seu propio patrimonio e non ser responsables ante os veciños, ou senón o Concello, si ten todos os informes e todas as investigacións a favor, ten localizadas as empresas e teñen liquidez, porque eu creo que se trata de máis dunha empresa, unha matriz, unha filial e outra filial. Igual me estou aventurando, pero é unha información que tiña eu. Unha situación complexa. Nos vámonos a abster. Non estamos en contra do señor Belo, evidentemente, eu queremos manifestar, porque no fondo ten razón, pero nun tema complexo. Non teño nada máis que decir que nos vamos a abster. Moitas gracias, señor Dieste. Empezamos ca o segunda intervención. Señor Carlos Muñiz. Ten a palabra. Disculpe, non preciso segundo turno de intervención. Vale, gracias. Señor Belo.
Ten que abrir o micro, señor Velo. Tenlle que dar ao botonciño. Listo, señor Velo, xa pode falar, Vale, vamos a ver. A palabra. Tecnología é a primeira vez que actúo nestes inventos. Bueno, sempre hai a primeira vez, señor Velo. Sí, a primeira vez a veces é dura. Sí. Vamos a ver, durales. Entonces aquí hai un problema que para este resultou moi complicado. E claro, por eso non o fixo en 8 anos, porque esa industria leva aí 8 anos tirada. E tampouco se acordou de que esa é unha propiedade, vale algo. 20.000 euros de IBI non se lle perdonan a nadie. Desde logo aos ciudadanos de Boiro se lle mete na cuenta, se lle embarga. Aquí tamén se pode facer algo neste sentido. Sobre isto tamén presentei escritos deso, non? Entonces, aquí o que pasa que o que hai que facer é inmediatamente o alcalde, se fai o favor, hai o nombre, a dirección dos novos compradores, a toda esa cuestión, me están dicindo que é un peligro coas uralitas, que ven un vendaval e pode ir a alguén encima da cabeza, ou facer daño a alguén. O pode facer o propietario, a requerimento, dando un plazo de 10 días, como dice a lei do dereito administrativo, que sujete eso, ou se non pode proceder, despois, se non fai, proceder ao Concello a súa costa. Isto é o que se pode facer. O Concello que non pode estar con filosofías dicindo que este edificio e tal. Difícil me foi a min facelo o Paseo Marítimo de Barraña, que había xente aí moi fuerte, moi opositora, con vos abogados. E tú, en fin, hai que mollarse. E isto hai que resolverlo. Como tamén hai outra fábrica que está sendo un peligro, que se queixaron algúns de Ponteveluso, ali en Ponteveluso, o que era a fábrica de Faxeiro. Tamén teño presentado un escrito por eso. É que as cousas hai que atendelas, porque se non se atenden, despois veñen as consecuencias. E entón, eu, atendendo a gentileza de Raquel, non quero perder máis tempo, eu vou votar a favor da moción de Oiro tamén. Moitas gracias, señor Velo. Señora Dores, ten a palabra. Bueno, foi unha mágoa que no primeiro turno por parte do goberno non se explicaran as xestións tal e como solicitei a respecto deste asunto. Agardo que no segundo así o faga. Pero sí que teño que poñer de manifesto que efectivamente pois houbo, como se dicía no primeiro turno, un cambio da normativa en materia de actuación en casos de edificacións en ruína, non. Unha modificación introducida, ademais, por alguén claramente que evidentemente non é un comunista intervencionista na propiedade privada, como é unha moción, unha iniciativa introducción na lei do solo por parte do goberno, en concreto, do señor Feijóo, no que facilita actualmente pois actuar en estas cuestións, non? Abrindo un expediente, como xa iniciaba ou facilitaba esa información o señor Velo, no que se di que está en ruína, donde se abre un procedimento administrativo, donde hai que actuar de forma coercitiva, impoñendo multas de forma reiteradas no tempo para que actúe na protección da legalidade, na protección da seguridade, no cuidado do seu patrimonio, e en caso de que non cumpran, e cando incluso o Concello ten potestade, a través do artigo 137 da Lei do Solo, de incluir esa propiedade nun registro de solares que despois pode incluso proceder á venda deses solares se eses propietarios non actúan na protección da legalidade urbanística e na protección, evidentemente, da seguridade da veciñanza e do cuidado dos seus propios bens, non? Entón, bueno, que hai mecanismos legales para poder actuar, que me gustaría saber cales son os pasos que deron por parte do Concello, porque evidentemente isto xa está vixente do ano 2019 e non coñezo os pasos que se puderan dar. Pero que, por favor, que non teña que volver esta moción aquí e que vexamos
algún tipo de actuación e algún tipo de xestión nesta materia e non estar aquí cada 2x3 con este problema que é moi grave para o Concello de Boiro e que hai que coller o touro polos cornos. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Raquel Suárez, ¿no? Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, para empezar, aclarar que se trata dunha propiedade privada. A fábrica sigue sendo unha propiedade privada. En canto á situación actual das naves da antiga fábrica coñecida como de Boiro Mar, no lugar do Chazo, eu quixera facer unha pequena explicación para coñecer en que situación nos atopamos e como chegamos ata aquí. En outubro do ano 15 comezase un expediente que pretende, primeiro, coñecer o titular naquel momento destas naves e, segundo, dictar unha orde de execución para facer cumprir a legislación urbanística en materia de seguridade, salubridade e ornato no que respecta a estas instalacións. Unha vez que se ten coñecemento de quen eran os propietarios e para seguir os pasos do expediente administrativo dáse de traslado do mesmo e ábrese un plazo de audiencia para que poidan o titular alegar o que estime oportuno. En novembro do 15 recíbese contestación non por parte da empresa titular do inmoble, sino de un administrador concursal da mesma, na que se indica que a empresa propietaria se atopa en fase de liquidación con todas as propiedades en venta e sin tesorería nin capacidade económica para facer cumprir a orde de execución. O local, de querer executarse, debería facer o propio Concello, remitindo o gasto contra a empresa e estando o abono suxeito ao proceso concursal. Consta no expediente un importe para a realización do peche perimetral de 12.947 euros, que, como ben saben, nunca se levou a execución. Indicar tamén que, debido ao incumprimento por parte da empresa do expediente de execución, levouse a cabo un expediente sancionador por infracción urbanística que rematou ca imposición de unha sanción de 6.000 euros. Para o cobro desta sanción douse de traslado á Axencia Tributaria por ser competente territorialmente. Este proceso de cobro da sanción administrativa continúa a día de hoxe o seu proceder. Isto pasou, como dixen, no ano 15, desde entón hasta hoxe, pois nada máis se fixo. Nos últimos meses, este equipo de goberno fixo averiguación sobre cal era a actual situación do inmoble, que deron como resultado unha xuntanza celebrada a finais do mes de novembro do pasado ano, aquí nas propias dependencias municipais, co empresario actual propietario da instalación. Nesa xuntanza nos informou de calen eran os proxectos empresariais que tiña en este momento. O equipo de goberno, como non podía ser de outro xeito, púxose os servicios deste empresario para intentar sacar adiante os proxectos empresariales, pero indicoulle a súa vez a preocupación pola actual situación, na que se atopaban as naves e que se sigan a topar as cales e había que buscar unha solución de seguridade. A día de hoxe podemos indicar que xa se está a levar a cabo a redacción do proxecto para o peche perimetral das instalacións e quizáis tamén, porque isto non asegurou, para o baleirado interior das naves e o tellado das mesmas. Confiamos en que nos próximos meses, tal como puso de manifesto en aquel momento, se poida acalar o remate desta situación de peligrosidade que implica ter estas naves na situación na que se atopan. En canto ás débedas económicas, as tasas de auga, de lixo e de saneamiento déronse de baixa xa en canto a Triga comunicou a insolvencia de Boiro Mar. En canto ao IBI, ata o ano 16 incluído, correspondíalle a Boiro Mar SL, o seu pago, declarada, como dixen antes, como insolvente pola Triga. Co cal esa débeda é incobrable xa. E a partir do 17 débese o IBI por parte xa da nova propietaria. Os anos 17 e 18 atópanse xa remitidos á Axencia Tributaria para o seu cobro, debido a que a mesma excede, como dixen, do ámbito de actuación municipal e os recibos do 19 e do 20 atópanse todavía na xestión municipal. Explicada a situación actual e como se chega á mesma, nós imos a votar a favor desta moción, que solicita o cumprimento das normas en canto á eliminación da peligrosidade, o cal se fará se fose necesario, e chegado ao caso ca incoación de un novo expediente de execución. No que corresponde ás débedas tributarias, este cobro estáse a executar en este momento de forma ordinaria. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste, ten a palabra. Non. Vale, simplemente facer unha matización ao señor Ruiz, que este goberno empezou a traballar xa no ano 2019, sobre setembro, outubro do 19, nesta materia, simplemente eso. Moi ben, pasamos a votación. Votos a favor.
10 votos a favor, votos en contra, 0 votos en contra, abstencións, 7. Vale, entonces, 10 votos a favor, 0 en contra e 7 abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 5, expediente 4861/2020, moción do Grupo Municipal Dice Boiro Mixto relativa á reclamación a Repsol de débeda pola ocupación de terreos cos depósitos de gas no parque empresarial. Empezamos o primer turno de intervención. Señor Muñiz. ¿No? Muy bien. Señor Velo. Sí. Pois ten a palabra. Bueno, si teño que... Bueno, aquí pasa un pouco como no que económicamente se refiere con Repsol, que ten os depósitos aí arriba, que hai un convenio no Concello de pagar 900 euros mensuales e debe de ir agora por cerca de 250.000 de deuda ao Concello e non temos noticias do que se leva feito neso. É verdade, isto é propiedade privada do Concello, en todo caso, o sea, que isto cediu no Concello con convenio e quedaron de pagalo, non? Pero non se lle pasou. As propiedades privadas, que se me fixo esa aclaración, as propiedades privadas están sometidas ao ordenamento jurídico e, ademais, a pagar impuestos, como a todo o mundo. Xa dixen antes que aquí, cando o cidadano de Boiro non pagaba, se lle embarga a cuenta. Se non ten diñeiro na cuenta, se lle embarga a casa e se lle bota fora do piso se non paga a hipoteca. O sea, xa sabemos que as administracións públicas teñen, cando non cumplen o cidadano coa lei, pois os gobernantes teñen a obrigación de facerlle pagar, porque senón aquí só pagan os impuestos os pagarines, porque os que teñan cara non parece que se libran. Bueno, entón aquí eu tampouco quero estenderme porque ainda faltan máis puntos que a poñeta, pois resulta que reclamamos que se lle cobra a Repsol o que ten pendiente. E se tendes algo, se o goberno ten algo que informar cal foron os pasos que é como está isto, que o faja, pero que ejecute, que non escudarse en nada, porque aquí todo o mundo ten que pagar. Aquí se lle embarga a xente cando non paga. E cando se retrasa en pagar, se lle carga o 20%. Así que Repsol nos cobrando de lo lindo aos consumidores. Moitas gracias, señor Velo. Señora Dores, ten a palabra. Moi ben. Señora Raquel. Moi ben. Señor Ruiz. Moi ben. Señor Dieste. No. Pasamos ao segundo turno. Vale, moi ben. Pasamos ao segundo turno, señor Muñiz. Bueno, a verdade é que lamento que por parte do goberno non se faga ningún tipo de aclaración con respecto a esta situación no primeiro turno de intervención, porque desta maneira, pois realmente non dá pé a coñecer cal é o punto de vista do goberno. Entón, polo tanto, pois ateñome únicamente o que é a moción presentada por ICB, e dado que non hai ningún tipo de revocación ou ningún tipo de discusión da situación que está a plantexar ICB, no caso de que isto realmente sexa a realidade da situación, pois desde logo imos a votar a favor. Moi ben, moitas gracias. Señor Velo, ten a palabra. De acordo, está toda unha moción. Cobrarlle a Repsol que nos está debendo de 250.000 euros que nunca pagou nada. E hai un convenio firmado entre o Concello e a Repsol. Moi ben, moitas gracias, señor Velo. Señora Dores. Efectivamente, como non pode ser de outro xeito, hai que facer todo o posible por parte do Concello para que se cobre esa cantidade. De feito, recordo que a valoración económica que se fixera no seu día por parte dunha arquitecta municipal, arquitecta en concreto, non era arquitecta municipal, pero era unha arquitecta do Servicio de Arquitectura que fixera a valoración
do terreno se fixera, se chegara a un consenso por parte do Concello e Resol para poder chegar a cobrar, que nunca se lle cobrara a Concello, nin siquiera, non se lle cobrara nunca a Resol, nin siquiera se intentara chegar a un acordo en canto á valoración que teña que abonar ao Concello ata o ano, pois, creo que 2008 ou 2007, e evidentemente penso que o deberon recurrir e que se ahora mesmo xa está clara a valoración que teñen que facer, que o Concello con a contundencia como faría contra calquer veciño que lle deba ao Concello unha cantidade a veces moito máis inferior que a que debe Resol. Muy bien, muchas gracias. Señora Suárez, ¿no? Muy bien, señor Ruiz, tenga palabra. Sí, tamén neste caso vémonos na necesidade de facer un pequeno relato de todos os pasos que se teñen dado por parte deste goberno sobre este tema. Para comenzar, gustaríame indicar que a cifra que aparece no acordo da moción é errada, é errónea, non se poden cobrar, a lei non permite cobrar 22 anos para atrás. Por iso digo que a cantidad que aparece aí de 240 e pico mil euros non se pode aprobar porque é imposible cobrar esos 22 anos. O precio do alquiler da parcela en 900 euros ao mes comeza a producirse a partir de agosto do 2009, que é cando o aproba a Xunta de Goberno local. Houbo gobernos anteriores a esa data que nada fixeron tampouco polo cobro dese alquiler, Non é ata abril do ano 16 que a Xunta de Goberno comeza a solicitude do pago deste alquiler. E como ben dixen antes, só se pode facer 4 anos para atrás, de marzo 16 a marzo do 12. En aquel momento era o único que se podía solicitar. Non se chega a acordo ca empresa para o pago desta débeda de 4 anos e esta queda a expensas da súa reclamación pola vía xudicial. Demanda que nunca se presenta ata a nosa chegada ao Goberno, que procedemos a presentar pola vida civil, o cal se atopa a espera de resolución en estos momentos. Cando chegamos ao Goberno, comenzamos o proceso para regularizar a relación para o aluguero desta parcela. Froito desta negociación, onde tivo moito que ver o Departamento de Tesorería deste Concello, que quero agradecer desde aquí este bo traballo, froito do cal se chega a un acordo ca empresa para facturar a gas natural os períodos dos anos 16 e 18, e do 6 do 19 ata o 12 do 19, por importe de 24.657,23, factura esta que xa se atopa cobrada a día de hoxe. E procédese tamén a emitir factura a nome da empresa Netguía Galicia Sociedade Anónima polo período do 7 do 18 ata o 6 do 19 por importe de 10.576,48. Factura esta que tamén está cobrada a día de hoxe. No tocante ao ano en curso 2020, o ano pasado, a facturación desta parcela a gas natural está normalizada a novembro do 2020, con todos os meses facturados e cobrados. Resumindo, dende que estamos ao frente do Goberno, puxose en marcha pola vía civil a débeda polo alquiler da parcela do período do 12 ao 16, pendente hoxe de tramitación judicial. Facturouse e cobrouse o período do 16 ao 19 e o ano pasado, 2020, Gas Natural está ao día co pago do alquiler desa parcela dos depósitos de gas no polígono industrial do Concello de Boiro. Esta é a xestión feita por este equipo de goberno ata día de hoxe no tocante a este tema. En canto á moción, que é o xarme de todo isto, temos que pedir que se retire da orde do día por estar totalmente fora de lugar. O importe que se pretende cobrar non é cobrable. Ou ben, vémonos na obrigación de votar en contra da mesma por solicitar un cobro, como digo, unha cantidad imposible de levar a cabo. Muchas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste, tenga palabra. Brevemente, vamos, nos dentro o noso goberno, neste caso, actuamos no 2016, ben explicou aí... Para outra vez non sei onde se lle dá. Se me oye? Señor Velo, que está conectado. Sí, vale. Volvo a empezar. Sí. Así que tamén fixamos actuacións no tema da empresa que, conocida por Boiromar, iniciamos procedimentos, efectivamente. Non sabíamos que cambiara de propietario, non sabemos.
estamos falando do punto anterior, pero vou a conectar con este. Sí, sí, sí. Fixemos tamén actuacións, iniciamos expedientes con respecto a Resola. Como di ben Luís, pasaron moitos gobernos, porque esta obra debe ter 20 ou 25 anos, polo menos, desde que se instalaron, aí eu creo que foi na década, a finales dos 90, pode ser, exactamente, máis ou menos, sí. 95 ou 99, pode ser, máis ou menos. Eu non estaba no Concello, e, bueno, nós nos chegamos con ese paquete, evidentemente iniciamos un procedimento, un expediciente, a vía judicial, etcétera, etcétera. E felicitar ao Goberno por chegar a culminar todo a unha labor que iniciamos nós, pero que eles foron efectivos. E, evidente, tamén actuamos sobre outras empresas que sí tuvemos bastante máis suerte e pagaron, pero, bueno, eran moitísimas as empresas que non pagaban por usar o dominio público, empresas con ánimo de lucro e servicios, en unhas tuvemos éxito, en outras non tantos éxitos, e nada máis. Nós estamos totalmente de acordo en recuperar, eso foi unha línea que nos tuvemos, non as conseguimos todas, nos vamos a votar a favor da moción, sabendo que tamén, como di Luís, é extemporánea, non? Por lo menos que a xente sepa que estamos a favor, polo menos, de recuperar os cartos do Concello, sinda que, evidentemente, non se pode recuperar todo o que dicía Luís, porque a lei, a prescripción é a prescripción, os expedientes son farragosos, as empresas son moi grandes, etcétera, etcétera, nada máis, vale. Moi ben, moitas gracias. Bueno, entonces, non sei, señor Velo, se quere modificar o tema da cantidad, eliminamos na parte do diñeiro a reclamar, porque, bueno, non coincide ca realidad, e votamos a favor. Conete, por favor. Sí, teñe palabra. Sí, ten a palabra. Non digo, pregúntolle que se modificamos, como dixo o portavoz do Partido Socialista, se se modifica esos importes, porque non corresponden á realidad, que se vai a votar a favor. Non sei se queren modificar. Eses importes non son falsos, pero por desidia dos gobernos perdeuse. Bueno, pero bueno. Perdeuse, vale. Pero iso, se está en marcha todo, como se dixo... Si, están ao corrente do pago. Está todo ao corrente do pago. Pero hai algo atrasado que está nos tribunales. Claro, bueno, pero a ver, eso... Bueno, pero entón hai que añadir que esa cantidad está a corrente, está pagada en parte e o resto está nos tribunales. Non fai falta retirar a moción. Con añadirlle eso... Non, eu non lle estou dicindo retirar a moción, estou dicindo da modificación da cantidade que vostede pon. Que cantidade é? Vostede pon 240.000, casi 241.000. Sí, pero que cantidade é, lojo? Bueno, pois a cantidad que llegou o teniente alcalde, que de marzo de 2012 a marzo de 2016 se reclama por vía judicial 43.200 e despois as outras cantidades do julio do 18 a junio do 19 ingresaron 10.546,49 por Netgia e Gas Natural ingresa 24.657,22 polo período do 17 do 6 do 19 hasta 31 do 12 do 19. E xa no período 20 se empeza o pago regular por parte de Gas Natural, que a día de hoxe está ao corriente porque se lle está remitindo todos os meses a factura correspondiente e están pagando religiosamente pois todos os meses. Vale, pois entonces poñer no sitio de 241, poñer 43.000 que están en pleito, pero poñelo aí. Indicamos que conste que cambia esa cantidad de 241 por 43.000 polos informes que me dan. Efectivamente. Eu non teño pruebas, pero... Depois eu facilito sin ningún problema. Claro. Pois estamos todos de acordo neso, non? En cobrar claro. a Resol Gas. Hombre, non faltaría máis. Claro, bueno, pois nada, de acordo. Vale, moi ben, moitas gracias. Entonces vamos a votar, se lles parece. Votos a favor. Unanimidade, non? Sí, efectivamente, 17 votos a favor. Moi ben. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 6, que o expediente 4862/2020, tamén moción do Grupo Municipal Viceboiro Mixto,
sobre baños públicos do mercado municipal e melloras no dito mercado. Entonces empezamos o primer turno de intervención, señor Muñiz. Sí, bueno, vou a pedir en este momento que se me excuse 5 minutos porque teño que baixar ao garaxe a entregar unhas chaves que teño no coche. Entón, incorpórome no segundo turno de intervención ou para a votación. De acordo? Moi ben, perfecto. Gracias. Señor Velo. Sí, vamos a ver. Que me pode sustituir o teniente alcalde un minuto. Sí. Vale. Señor Velo, ten a palabra. Vale. Bueno, pois... A ver, José Ramón, se vai. Vai, pero volve. Bueno, a vostede. Sou eu. O relator. Bueno, vamos a ver. Aquí xa foi traída a moción esta 2 veces. Xa non me acordo se foi aprobado ou rechazado ou tal. O aparcamento de abaixo está incumplindo a lei totalmente, non? En varios sentidos. Si hai un incendio, non hai por onde salir. Eso por un lado. Despois, as aspiracións están estropeadas, non aspiro os fumos que producen os coches aí. Na salida de emergencia hai unha solución por onde se pode salir. E, ademais, todos os aparcamentos, e sobre todo os públicos, para todo o mundo, debe de ter un váter para facer as súas necesidades. De feito, o váter existe, está ao lado, que sale ao mercado. Que eses váteres poden servir para o mercado e para a xente que aparca no aparcamento e ao mesmo tempo salida de emergencia. Hai que poñer eso, hai unha pequena reparación, porque eso quedou abandonado totalmente. E ese é o tema. E logo, despois, outra cousa. Estuvemos pasando que a mí me gusta ser moi inspector, son frustrado, eu podía ser inspector, pero é unha das cousas que non me queda sin resolver e non creo que a resolva xa. Pero podo ejercer por libre e estuve vendo que todos os extintores de boiro dos edificios públicos, o Concello, os aparcamentos, o centro social, están caducados desde hai máis dun ano. Non sei que empresa leve eso, pero as empresas, eu teño unha empresa que me ten os extintores, non, miren ustedes, que alguén baixe ao aparcamento de abaixo que mire. Está aí. Bueno, non queres... Sou dos retorcidos, non queredes darvos por enterados das cousas, Eso requiere actividade. Non é ninguna vergonza que aos gobernos se lle critique e que se lle fagan proposicións, como estou facendo eu, que debías de agradecelo. Non estou mentindo, están aí para ver. E entón, eu teño contratado con unha empresa, os extintores se encargan moi ben de virme todos os anos, porque cobran o mantenimento. E eu creo que o Concello é moita máis razón por eso. Non quero pensar que é o que pasa co equipo de incendios principal, que costou 30 millóns, que están abaixo, 30 millóns de pesetas, me refiero, que ten uns aspersores polas plantas dos edificios. Non quero pensar que é se están ben ou están mal. Se un día hai un incendio, había que saber que esas persoas van a poñerse en marcha, porque hai abaixo unha inversión de 30 millóns, todo a lo grande. Aquí se fixo o ayuntamiento a lo grande, os bombeos contra incendios a lo grande, fontes a lo grande, e todo eso, pois, polo menos que funcione. Porque, senón, de que fixamos. Entón, eu propoño, como dice a moción, eso, poñer dentro da leira ese aparcamento, os tractores de fumos que extraen, que a salida de emergencia exista e que os váteres e os ciudadanos o teñan. E os extintores que estén ao día e as mangueiras. Porque, unha desgracia, non pode ser a que avise que é o que temos que facer. Hai que anticiparse. De acordo? Nada máis, Moitas gracias, señor Velo. Señora Dores Torrado, ten a palabra. Moi ben. Señora Raquel Suárez, ten a palabra. Señor Ruiz. Moi ben. Señor Dieste. Non? Vale. Señor Muñiz non veu? Vale, pois nada. Señor Velo, volve a ter a palabra. Véalle o botonciño.
aprendín, Ahora sí, xa aprendeu. A próxima xa non vai haber máis fallos. No. Bueno, pois eso, que é ben sencillo, o sea, que se poñan as mangueiras ao día, o extractor ao día, que aspira os fumos dos coches, porque pouco a pouco os fumos os tóxicos non matan redondo, pero pouco a pouco vai facendo daño a xente. É que se arreglan uns váteres que sirven para os servicios dos que aparquen, e sobre todo a xente que ten necesidades que se ve eso e que teñan por onde salir, porque todo o aparcamento ten que ter unha salida de emergencia, e aí non hai. Nada máis. Moi ben, señor Velo. Moitas gracias. Señora Dores Corrado? No. Señora Raquel Suárez? No. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Presenta en este caso unha moción Iceboiro que xa se presentou por primeira vez en maio do 18, ademais de ser unha asidua solicitude por parte do señor Velo. Coñecedores desta demanda, no mes de setembro, nós solicitamos aos técnicos municipales o proxecto de acondicionamento deste espacio para convertilo, como xa se dixo, na saída de emerxencia que debe ter de forma obrigada o aparcamento do Concello, ademais de acondicionar un espazo que non se atopaba nas mellores condicións de uso. Actualmente estáse a acondicionar, de acordo ao proxecto redactado, por parte de operarios municipales que deben de estar estes días xa rematando a obra. Solicítase, ademais, habilitar un espacio para a sala de xuntas na planta que está encima do mercado. Bueno, isto indicar que xa se comentou cos placeiros e que se faga en este sentido, pois debería ir de acordo aos seus intereses para que redunde no seu beneficio e que non sea unha idea así surxida de calquera maneira, non? Solicítase tamén unha persoa que este no mercado cerca dos comerciantes. Esta persoa está xa realizando estas funcións dende o mes de marzo e, ademais, con moi boa aceptación por parte dos comerciantes. E sobre as melloras na pavimentación, imos primeiro a intentar corrixir o exceso de agua na zona de tránsito e despois, se fose necesario, pois melloraremos o acabado para intentar que sexa o menos deslizante posible. E sobre a risa que me surgeu antes foi porque o señor Velo fixo relación a que todos os extintores do Concello se encontraban caducados. Bueno, non discuto que poda haber algún extintor de todos os que están en dependencias municipales que a día de hoxe efectivamente estén caducados, pero todos, señor Velo, non están caducados. Pode que usted vise algún que este caducado ou falta de ter unha revisión ao día. Pode ser, non digo eu que non, porque non é a situación de todos, pero evidentemente todos os extintores non están caducados. Teño fotos. Bien. Se queren mándolles por WhatsApp, Moitas gracias. Señor Dieste, ten a palabra. Nada, solo decir que vamos a votar a favor desta moción. Evidentemente, está clarísimo. Moi ben. Moitas gracias. Pois, se les parece, vamos a facer a votación. Votos a favor? Moi ben. Estamos todos. Moi ben. 17 votos a favor. Moi ben. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 7, expediente 4863/2020, moción presentada polo Grupo Municipal Iceboiro, relativa á apertura durante todo o ano dos baños do Paseo Marítimo de Barraña. Señor Carlos Muñiz, ten a palabra. Segundo, vale. Señor Velo, sí. Ten a palabra, señor Velo. Vamos a ver. O dos baños é sabido que os cidadanos de Boiro costearon eses baños de unha forma a través dos impuestos. Resulta que cando eu estaba no goberno Condeira, que eu era o de turismo, fixeron ese carril de bicicletas, que a idea era que fora hasta Carragueiros, e tamén os baños. Claro, é verdadeiramente penoso que se abran solo po verán, para cando veñan os turistas, porque o paseo marítimo está cheo de xente paseando todos os días. E necesita algún baño aberto, que non teñen todos. Bien, pola mañán, que Protección Civil vai a abrilo pola mañán, ali, aqueles de madeira que están cerca de Touliña, e outro, o de lá, o último, hacia o Saltiño, e entón a xente é tratada, e o agradecerá moito, porque non fai falta estar mal da próstata para ir aos servicios. Hai que
tamén as mulleres teñen un problema. Nós ainda podemos resolver arrimándonos a unha parede, pero as mulleres teñen un problema. A min dixeron bastantes. Entón, non costa nada. Están feitos aí, en fin, unha atención aos ciudadanos de Boiro, pois rogo que se abran eses dous váteres aí. Moi ben, moitas gracias, señor Velo. Señora Dores Torrado. Pois, sí. Sí, ten a palabra. Os homes tampouco deben de arrimarse ás paredes para facer as súas necesidades, señor Velo. Estou de acordo, pero a Por veces eso faise, estou- a veces faise. Por eso, nós tamén levamos tempo xa na pasada legislatura, tamén presentábamos unha iniciativa neste sentido. En particular, lembro que o centrábamos no momento de que as mulleres están desenvolvendo a súa actividade como mariscadoras na Praia de Barraña en particular. Nos parecía sangrante que as mulleres que estaban desenvolvendo a súa actividade profesional, neste caso, que é do mar, non tuveran pois, esa coberta, esa necesidade abrindo esos baños, e algo no que evidentemente coincidimos e que levamos tempo tamén demandando que así sexa, igual que tamén coincidimos que tamén levábamos a proposta de colocar os cambiadores de poeiros tamén nos edificios públicos, nos baños dos distintos edificios públicos, que, por certo, felicito ao Goberno que despois de que este grupo durante 5 anos, pues exixira que se colocaran este tipo de instalacións tanto nos vestuarios masculinos como nos femeninos, hoxe en día, pois, é unha realidade, o cal, evidentemente, me sumo e me alegro que por fin este servicio este en funcionamento para a conciliación das familias do noso grupo. Polo tanto, pouco máis teño que decir ao respecto, que apoio a iniciativa, que agardo, que ademais creo que non é a primeira vez que se aproba a mesma, co cal xa non é unha cuestión de voluntariedade, porque xa é un acordo executivo porque o Concello pois debe levar a cabo e de ser responsable á hora de que eses servicios estén acondicionados pois para a cidadanía do noso Concello. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, ¿no? Señor Ruiz. Señor Ruiz. Sí. A ver, dentro do Goberno tuvemos moitas dúdas con respecto a esta moción. Pensamos que non é agora o mellor momento para poñer en marcha este servicio. Existe infinidade de estudios que indican que os aseos públicos son unha inxente amenaza de contagio da COVID-19, recomendando que non se utilicen se é posible. Ata a OMS fai indicacións en este sentido, toda vez que entendemos que é unha necesidade dos mesmos, igual a súa apertura en situación de pandemia sanitaria non é o máis oportuno. Dentro do Goberno propoñemos unha adenda ao acordo que presenta esta moción, ampliando o mesmo deste xeito. Por tal motivo, solicitamos o voto a favor da corporación para que estén abertos todo o ano para uso xeral, unha vez remate o período de alerta sanitaria internacional proclamado pola Organización Mundial da Saúde. Nós con esta adenda votaremos a favor, sin ela e por prudencia deberemos votar en contra da mesma. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste. Pois que vamos a votar a favor desta moción sin maior debate. Está claro. Moi ben, moitas gracias. Empezamos o segundo turnos de intervención. Señor Rodríguez. Señor Carlos. Sí, ahora. Perdón. Ten a palabra. Sí, bueno, honestamente, eu entendo que non debería ser necesario, non debería ser preciso presentar unha moción para algo tan elemental como é que, dado que, porque claro, si se presenta unha moción para dotar de uns baños públicos unha zona determinada, podo entendelo, pero que sea necesario presentar unha moción para determinar ou para pedir ao Concello que teña abertos uns baños en unha zona na que hai unha afluencia diaria importantísima de xente
camiñando, facendo deporte, no que no seu entorno traballa un colectivo que é o das mariscadoras e que precisan de un lugar para poder cambiarse e que están dependendo de ou ter unha chave ou, en fin. Eu o que quero decir é que antes da pandemia eso estuvo pechado e en todo caso non pode servir de excusa para que non se faga uso delo. Hai persoal no Concello que se ten que encargar non só do seu mantemento, da súa limpeza, da higienización, sino ademais da súa apertura e do seu peche ás horas correspondentes. Insisto, me parece absurdo e que teñamos que perder o tempo debatindo sobre si utilizamos os baños ou non. Os baños están aí, logo, polo tanto, o que hai é que utilizalos e hai que facer unha vixiancia e un control por parte do persoal do Concello para que se faga un uso responsable dos mesmos. Creo que non é necesario nada máis. Imos a votar a favor. Moitas gracias, señor Carlos. E señor Velo? Bueno, isto é costumbre desde que se fixeron, xa tuve con gobernos anteriores peleando con eso, porque o problema que teño é que cando que me enfrento a veces con compañeiros de corporación por querer facer ben as cousas. Non sei, parece que porque esos baños están feitos desde o ano 2004 e resulta que todos, ao vir do verán, se cerraron. Eu non entendo como é posible que a xente non critique isto, porque o critica, pero non hai nadie que poda. Eso son feitos para servir aos ciudadanos. Os váteres de Concello están abertos, están atendidos. Os váteres do centro social tamén, é do outro lado, e hai COVID, por supuesto. E a precaucións esas, estou de acordo con Luís, precaucións, pero non sea esta unha excusa para non abrir os váteres, porque os váteres esos teñen que estar abertos, non todos, non fai falta todos, porque, bueno, se está nunha punta e outro noutra, dá tempo a calquer persona. Eu, me parece que despois o cuidado depende, como en todos, os váteres públicos depende do Concello, pero os váteres deben estar abertos, porque por ali pasea xente, nenos, maiores, homes e mulleres. E, aunque Dolores dixo que non se podía o home arrimar as paredes, pero é máis fácil, perdón, é máis fácil para os homens arrimarnos unhas paredes, ou un árbol, ou unha silveira, que as mulleres. As mulleres tendes un problema. É un dos problemas que tendes, que además tendes que parir. Nós disfrutamos moito con vos, pero temos algunhas comodidades. Unha delas é esa. Bueno, gracias a Caneleta. Ábranse os váteres, non ser tercos. As precaucións, como nos demais, vale? Veña, hasta logo. Veña, gracias, señor Velo. Señora Dores, ten a palabra. Tería moito que debatir co señor Velo, pero faríanos falta moitos plenos de 20 e pico puntos. Moi ben, moitas gracias. Señora Suárez? Non. Señor Ruiz? Redundar no que dixen antes. Non é excusa, é a recomendación que fai a OMS sobre os baños públicos. Quen pretenda facer desto unha excusa, desde logo non é o equipo de goberno. O equipo de goberno non me seas como Ayuso. Perfectamente consciente da situación que estamos a vivir en este momento. Concretamente, a día de hoxe estamos batindo récords de contagios e que se poñan en marcha uns baños públicos cando é recomendación das autoridades sanitarias que non se utilicen. Bueno, non simplemente o que poñemos de manifesto é que efectivamente se abren, pero unha vez que remate o período de alerta sanitaria. Pareceme que non é tan escadepellado o que estamos plantexando. De todas maneiras, o dito, se non se atende a nosa adenda, pois, bueno, se mantén tal como está a moción, pois votaremos en contra por prudencia e nada máis. Moitas gracias. Señor Dieste, ten a palabra. Dado que hai que reconocer que o feito real desta moción non é só da época do COVID, non? Que xa foi durante outras épocas, e iso temos que reconocer todos.
activa, por pasiva, como se queira facer, no fondo da moción, pois non estamos a favor. Os vale todos aquí. Ahora, en épocas de COVID, hai que ter moito cuidado porque hai que higienizalos constantemente, hai contagios múltiples, e, bueno, creo que quitando esa salvedad, non? Porque entra moitísima xente de moitísimas maneiras, entra xente normal, xente que ten certas dependencias, etcétera, etcétera, e, polo tanto, nos vamos a votar a favor, pero en época de COVID eu creo que hai que extremar as precaucións, vale? Moitas gracias. E non, evidentemente, o que recomenda a Organización Mundial da Saúde e todos os médicos e todos os protocolos, sean estatales ou autonómicos, evidentemente. Vale, pues moitas gracias. Pois, bueno, antes de facer a votación, simplemente comentarlle ao señor Velo si quere facer ese cambio e para saber o Partido Socialista o que vai a votar, si o vai facer ou non vai a facer. Eu o fago o cambio a ver que dicen os demais, a ver o BNG, o Boiro Novo, Alguén ten... Carlos xa se aclarou. Alguén ten... Eu non teño ningún inconveniente, que a proposición da moción é facer a xente máis feliz. Moi ben. Señora Suárez. Non teño ningún inconveniente en cambiarlo, tomar as precaucións. Pero cuidado. Dende BNG, a nosa intención é votar a favor. Certo é que xa cando vimos, cando presentou o señor Velo fará 2 meses, xa nos percatamos da situación na que estábamos. O que vamos a votar a favor é o sentido de que os baños estean abertos. Agora, cando se poida, como se hai que esperar uns meses máis, pois hai que ser prudentes, pero o que vamos a votar é o sentido de ter os baños abertos. Se hai que esperar un período de tempo, pois estamos conformes con iso. Perfecto, entonces, señor, facemos ese cambio, ¿sí? Sí. ¿Parece? Vale. Pues entonces votamos con ese cambio, si le parece correcto a todos. Muy bien. ¿Votos a favor? Muy bien, pues 17. Muchas gracias. Muy bien. 16, non? No, 17, non, contigo. Como antes había 16 votos aí non outra cousa. No, pero votos en contra, nada, abstención nada, son hai 17, existimos 17. Sí, a totalidade, efectivamente, sí. Como estamos separados non poden contar. Bueno, vamos allá. Punto número 8 do orden do día, o expediente 4864 en 2020, moción do Grupo Municipal do Partido Popular para instar o Goberno a que ingrese as cuantías do IBE non liquidadas do 2017 como consecuencia da implantación do suministro inmediato de información. Hoy empezamos o primer turno de intervención, señor Carlos Muñiz. No, que presente o señor Díaz. Señor Velo. Señor Velo. Paso este turno. Muy bien. Señor Adores Torrado. Señor Adores. No. Muy bien. Señora Suárez. Sí, tenga palabra, señor Suárez. Gracias. Ben, no BNG imos a votar a favor, evidentemente, e non imos a estar en contra dun maior financiamento para o noso Concello. Dicir que tanto o PP como o PSOE son responsables desta situación. O PP é responsable de xerar a situación con Montoro e o PSOE é responsable de non ter feito nada até o de agora. Dicir tamén que, ou lembrarles máis ben ao PP, que nos orzamentos do Estado do 2019, os que provocaron as novas eleccións, é incluído un apartado no que compensaba o efecto sí, e eles rexeitaron. Dicirlle tamén que o PP dixo que acudiría á xustiza co tema, rematou o prazo e non volvemos a saber nada. Pero, bueno, entendemos o sentido da moción, que é que veñan máis cartos para Boiro e imos a votar a favor. Gracias. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz? Señor Dieste? Tamén voto a favor. Ten a palabra. Pois como non, vamos a ver. Eu son, sendo coherentes, como intentamos ser, nos presentamos unha moción, a vida conta que a Axencia Tributaria no ano 2017 pois fixo as actuacións que fixo nunha época determinada de crisis e casi de rescate, non? Eso é evidente, o sufrimos os que estamos no goberno antes e creo que tamén os mesmos que están agora en estos momentos cas restriccións que temos. Pero, bueno, as cousas mudan, nós o que facemos é instar ao goberno a través da FEGAM, que é un acordo tomado na FEGAM, que é a Federación Gallega de Municipios e Provincias, que representa
a todos os concellos de Galicia, presidida por nadie do PP que eu sepa, o sea, é un acuerdo entre todos. A FEGAN creo que é un organismo prudente, resolutivo, coherente. Bueno, a ET, a Agencia Tributaria, pois no ano 2017, pois inventou un sistema de xestión chamado SI, Suministro Inmediato de Información. Isto ten unhas consecuencias que se trasladan ao que é o novo sistema de xestión do IVA, que provocou un desplazamento de ingresos ao exercicio 2018, non? Por tanto, hai uns retrasos. A consecuencia desta implantación, pois, as entidades locais nos ingresos tributarios do Estado, pois, caen dun xeito significativo. Eu, Raquel, sabes que me queren moi mal no PP por sempre estar desde o principio en contra de Montoro, pero bueno, mal no bo sentido da palabra, non? E claro, que é dun xeito significativo, entonces non vou a falar xa de Galicia nin de outros concellos, pero no caso de Boiro, que o que temos que mirar por nós, sabedes que independentemente que políticamente podo estar en distinta posición a vos, eu sempre defendín os intereses e me partín a cara, e a veces as apañei defendendo os recursos do Concello, con bastante independencia. Se me poderá criticar outras cousas, non? Pero, mira, a estimación de entregas a conta do ano 2017, estábamos nos gobernando, do Concello de Boiro foi de 3.310.276,04 euros, non? Ao Concello. E a participación no sitio tras a implantación deste novo sistema dos nosos amigos, pois, reduceuse a 3.201.000, vale, casi 109 millóns de euros, non? 108.938,35 en concreto. Bueno, así que tamén tuvemos que devolverlos. O Estado devolvernos esa cuantía, así como ingresarnos 58.641,29 euros que nos corresponderían nos ingresos da participación do Estado, non? Isto faría un total de 167.000, casi 580 euros. Que propoñemos? Pois, na mesma línea que acordou a FEGAN, que representa a todos os concellos, estamos afectados tanto independiente das épocas de goberno, tanto concellos con colores distintos, non? De todas as 4 provincias, pois que o goberno de España pois ingresou ao Concello de Boiro pois as cuantías desos anos, estamos no 2021 correspondientes, non? E nada máis, iso darlle traslado ao Ministerio, a Xunta de Galicia, a FEGAN e a Federación Española de Municipios, basicamente de maneira moi sucinta, e iso que o pleno é moi largo. Vale, moitas gracias, señor Dieste. Empezamos o segundo turno de intervención. Señor Carlos Muñiz, ten a palabra. Nada máis, que non teño moito que decir. Imos a votar a favor. Vale, moitas gracias. Señor Velo. Sí, eu tamén vou votar a favor, que me parece positivo a reclamación. Moi ben. Señora Dores Torrado. Moi ben. Señora Suárez. Señor Ruiz. Sí. Ten a palabra. Sí, nos anunciamos o voto favorable a esta moción porque entendemos que esos fondos, como xa se dixo, corresponden aos veciños de Boiro e a tarefa do goberno é defender os intereses dos seus veciños. Pero quixera facer unha serie de matizacións á moción que presenta o Partido Popular. Primeiro, que todo isto do IVA, como xa dixo a señora Suárez, emana de unha modificación no regulamento do IVA impulsada polo señor Montoro, como ministro de Facenda do PP alá polo 2017, por certo, sen alegacións naquel momento por parte da Xunta de Galicia. Segundo, que na Lei de Orzamentos do ano 19, presentada no Congreso polo señor Pedro Sánchez, había unha emenda que corrixía este desfase que as comunidades autónomas e que as entidades locais. Eses orzamentos foron votados en contra polo Partido Popular e provocou a non solución a este problema e a repetición das eleccións xerais. E terceiro, que por parte da Xunta de Galicia tenta indicar que o goberno socialista non lle quere facer chegar os cartos do IBI como se isto fose un plan estratégico contra Galicia. Comentar en este sentido que este problema do IVA do 17 afecta a todas as comunidades por igual, as do PP, as do PSOE e ao resto. Non existe tal conxura contra Galicia, débeselle isto a todas as comunidades por igual. Nós, como xa dixen, imos votar a favor, apoiando as reivindicacións da FEGAN e máis da FEM para que se abonen as cantidades ás entidades locais
destes importes o máis axiña posible. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor Dieste, ten a palabra. Verdad, con matices o que dio o señor Ruiz, que foi durante o goberno do Partido Popular en Madrid, é unha situación complicada, pero eu quero manifestar e expresar que este ex-alcalde que está aquí, que ainda sigue sendo portavoz, incluso se burlaron de mí os da oposición, porque tal, sempre estuvo en contra desas medidas, porque eu entendo que esas medidas non eran adecuadas, se podían tomar outras para resolver o tema da crisis. Eu sempre participei, de feito en Boiro, se leva adiante, se melloraron as cifras económicas dunha maneira sustancial e importante, sin recurrir a plan de pago a proveedores. Para nós foi un cortapisa a regla do gasto, o plan de estabilidad, porque sabedes que Zapatero obligou a cambiar a Constitución para esos plans, que foron os precedentes, non? Que obligou a actuar desa maneira. En Europa tiñamos a espada de Damocles, pero había outras medidas que eu non vou relatar aquí, cascales. Os concellos podían salir adiante e non que o Estado estuvera sempre deteriorando as arcas municipales de todos os concellos en beneficio das finanzas dos ayuntamientos grandes, das autonomías e do Estado. Eu sempre o dixen. Esa é a miña línea. Se me poderá criticar outra cousa. Eu sempre, en isto, sempre foi un pouco arisco co meu partido. Moitas gracias. Moitas gracias. Moi ben, pois entonces pasamos a votación, se lles parece. Moi ben, vamos allá. Votos a favor. Moi ben, 17. Señor Díaz de vota, Pois, nada, votos a favor 17, en contra, nada, abstención 0. Moi ben. Pasamos ao punto número 9 e antes, bueno, facerlle unha mención. Hai tres mocións que son moi parecidas, ou, bueno, a temática é igual. O punto 9 o 10 e o 20, o punto 9 do Partido Popular, o 10 do BNG e o 20 do Partido Socialista, e é relativo á celebración do 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. Se lles parece a todos os partidos, facemos un debate de unha e despois simplemente nas outras mocións o que facemos é pasar a votación. Non sei se lles parece e así adiantamos. Sí? Están todos de acordo? Sí. Vale. Pois pasamos ao punto 9, que é o expediente 4865/2020, como dicía, moción do Grupo Municipal do Partido Popular con motivo da celebración do 25 de novembro do Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller. Moi ben, ten a palabra o señor Carlos Muñiz. Segundo. Señor Velo. Bueno, eu apoio isto. Vale. Non teño nada que debatir. Moi ben. Señor Ardores Torrado. Moi ben. Señora Suárez. Señora Suárez. Señor Ruiz. Vale, ten a palabra. Sí, eu vou facer relación solo da nosa moción, claro. O compromiso deste partido ca defensa da muller e da violencia exercida contra ela, sexa cal mulleres, solicitar a dotación de recursos económicos para loitar contra esta violencia, promover accións encamiñadas a combater a violencia contra as mulleres maiores de 65 anos, facendo chegar información sobre os dereitos e os servicios disponibles, reforzar as medidas dirixidas a mulleres que viven no rural, adaptando as accións ás súas necesidades, impulsar a colaboración con entidades e asociacións da sociedade civil, intensificar os recursos para a atención a víctimas de violencia machista e combater todos aqueles posicionamentos políticos que negan a existencia de unha violencia de xénero real. Esta é a moción que presenta o Grupo Municipal Socialista para este ano pasado, 2020, do 25 de novembro, que solicita, polo tanto, o voto a favor das forzas presentes. Moi ben. Señor Dieste, ten a palabra. Personal,
todo o que faga falta, presupuestos, donde teñen que nos instamos ao Goberno do Estado, ao Goberno galego, ao Concello de Boiro, que nos sumemos pois a esta tarefa, non? Sobre todo concretamente na actuación do Pacto de Estado. Hai un Pacto de Estado, o eixo 5, que fai referencia ao impulso de formación dos distintos axentes para garantir a mellor resposta asistencial, tanto xurídica como sanitaria, como psicolóxica, ás vítimas de violencia de xénero, especializada, poñer a dispor os profesionais que interveñen na prevención, instar ao Goberno galego pois a coordinar con todas as entidades locais, que iso parece moi importante en materia de formación de personal da administración, concretamente na sensibilización, que den evidentemente subvencións para formar os CIMS, non? Que son os centros de información á muller basicamente para estas situacións tamén de violencia de xénero, e o mesmo Concello de Boiro no mesmo sentido, e cada un dentro das súas competencias e dentro das súas medidas orzamentarias, non? Eso é basicamente o que propón o Partido Popular. Moitas gracias, señor Vieste. Señor Carlos Muñiz, segundo turno. Non considero necesario intervir. Evidentemente, eu creo que non hai debate con isto. Nós estamos absolutamente a favor e, polo tanto, vamos a votarlo. Vamos a votar afirmativamente. Moi bien, segundo turno, señor Velo. As tres mocións dicen que están postas o sea, que se aparezca a violencia contra a muller. As tres dicen o mesmo. Bueno, o que pasa é que cada un quere vender a súa lavadora, pero como Luís. Pero está ben, hai que vender. Pero van todas no mesmo sentido. Si proclamamos refundilas todas, aprobalas todas, as tres, non cabe moito debate. Porque cada un tratará de... E isto dificulta. Si aquí cada un vai a vender a súa lavadora, entonces dificulta. Así que fundámonos e votemos a favor. Sí, vale, creo que comentaba o principio. Moi bien. Señora Dores Torrado, segundo turno. Sí, ten a palabra. Sí, a ver, bueno, igualmente son as típicas mocións tipo que mandan os partidos con motivo do día 25 de novembro. Nós, basicamente, sempre nos sumamos a todas aquelas mocións que partamos o fondo do asunto, que é a loita contra a violencia machista. Neste caso, vimos apoiar as tres mocións con independencia que as sosteñan. Sí que votaría en falta, voto en falta, pois que aqueles que tedes responsabilidades de goberno que non só traeades as declaracións institucionais, sino que pois facer cuestións concretas que faciliten pois esa loita contra a violencia machista, porque a mesma moción que se presenta en Boiro non pode ser igual que as iniciativas que podan ser aplicables ao Boiro non teñen por que ser iguales as que pasen en Extremadura ou as que pasen no País Vasco, ou as medidas poden ser diferentes, polo tanto, pois o goberno municipal, bueno, faga propostas concretas no municipal por ser a responsabilidade, por ostentar vos a responsabilidade. Pero, evidentemente, imos apoiar as tres iniciativas. Vale, moitas gracias. Señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, o motivo da presentación da moción, como ben se dixo, é o 25 de novembro, a conmemoración contra a violencia machista. Vendo os datos de feminicidios dos últimos anos e calquer tipo de violencia que se exerce contra a muller, indícanos que ainda temos moito por facer, que temos moito que traballar. Isto ten que ser de maneira coordinada. Vou ler textualmente o que recolle o BNG na súa moción, porque, ademais de que está contextualizada para as mulleres de Boiro, pois tamén quere defender a todas as mulleres do noso país. E o primeiro punto é rexeitar de maneira expresa e clara calquer acto de violencia contra as mulleres no marco do fomento dunha cultura da igualdade e de respeto á diversidade.
No punto número 2, que o Concello de Boiro se comprometa a traballar en incorporar a perspectiva de xénero de forma integral en todas as decisións que se adopten. Isto ten que ser de maneira transversal e non un feito puntual illado. E, así mesmo, colaborar activamente na creación e dotación de medios dunha rede de entidades sensibles e comprometidas coa igualdade e a erradicación da violencia de xénero, fomentando a creación de sinerxias entre elas co propio Concello e coa sociedade no seu conxunto. Xa no punto número 3, reclamar da Xunta de Galiza o incremento dos recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia machista no proxecto de orzamento do 2021, de forma que se sitúen como mínimo no 1% do total, e así dotar de suficientes recursos para que se rectifique a liña de incumprimento da Lei 11/2007 do 27 de xullo galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, que moitas veces as leis teñen que ir dotadas de recursos económicos e de compensación para que se poidan levar a cabo. Neste sentido, quero dicir que das 3 mocións que se presentan, nós imos a dar un voto favorable a todas elas, pero sí que lle quero dicir ao PP que moitas veces fan falta menos palabras e máis feitos, porque o papel soporta todo, tal como recollen na moción, para combater a violencia machista fan falta recursos, tamén para o que piden eles da formación de persoal da administración en todos os estamentos, que está moi ben, pero fan falta recursos económicos. O seu partido, o PP, está no goberno da Xunta e poden destinar máis recursos económicos como pide ou como lle solicita o BNG, que é ese 1% do total do orzamento para este ano. Xa no punto número 4 da moción do BNG, reclamar da Xunta de Galicia que con toda a urxencia posible deseñe os mecanismos que considere oportunos para manter a seguridade sanitaria nas casas de acollida, pero sen poñer trabas no ingreso das mulleres que así o precisen, mediante convenios co Sergas, creación de equipos sanitarios específicos, zonas de cuarentena ou calquera outra medida que resolva a situación que neste momento están a vivir as mulleres que acuden a unha casa de acollida. Moi ben, moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz. Moi ben. Señor Dieste, ten a palabra, segundo turno. Bien, muchas gracias. Bueno, nos vamos a votar favorablemente as mocións todas. Me podía repetir, alcalde, que mocións son? Porque a 15 é contra a violencia machista. Nos dixo a 9, 10 e a 20, non? Sí, a nova 10 e a 20, porque a 15, ainda que, bueno, de violencia machista, o que pide a constitución dunha mesa local de coordinación. Entón, eu creo que esa sí que temos que debatir aparte. Vale, queda fora. Vale. Era por comprobar, nada máis. Sí, o que vamos a ir votando. Sí, que vamos avanzando. Non hai problema. Non hai problema. Ahora vamos a votar. Estamos de acordo, vamos a ver. Nos non quería entrar en debate con nadie, nin co BNG, pero si sumamos todos os epígrafes presupuestarios da Xunta de Galicia destinados a diversas actividades e actuacións que teñen que ver cas mulleres, o 1% vos quedades cortos. Pero, bueno, eu xa expliquei xa en un pleno as cantidades que había a sanidade, a educación, a disminucións que había en inversión, e nunca tanto na historia de Galicia se dedicaron a servicios sociais. E a muller, que fan falta máis recursos? Sí, evidentemente. Nós, de calquera maneira, vamos a apoiar a vosa moción. Os Sergas temos que mellorar tamén en ese sentido, pero o que non se pode dicir é que o goberno da Xunta non está incrementando as súas en materia social, en tema de violencia machista, as súas partidas presupuestarias. Estamos, vamos, en total desacuerdo, pero bueno, nós o que queremos é que se solucionen os problemas, as propuestas todas son benvidas, vale? Os incrementos tamén, pero a labor da Xunta en estes momentos, en tema social, hai poucas rexións hoxe en España que, vista a población que temos, o noso PIB que temos e os nosos recursos, con independencia de que o goberno central, sin ánimo de entrar en ningún tipo de debate, non estamos recibindo os ingresos que nos pertenecen, pois eu creo que é unha actuación magnífica da Xunta, non teño nada máis. Votaremos a favor das 3 mocións. Vale. Moi ben, moitas gracias. Se lle parece, vamos a empezar a votar a moción número 9, que é a celebración do 25 de novembro, moción do Partido Popular. Votos a favor?
A totalidade, 17. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 10, que é o expediente 4866-2020, que é a moción do Grupo Municipal do BNG relativa á celebración tamén do 25 de novembro do Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller. Se les parece, votamos este punto número 10 presentado polo Grupo do BNG. Votos a favor? Moi ben, pois 17. Moitas gracias. Vale, entonces pasamos ao 20, vale, damos para adiante, porque podemos alterar o orden, e vamos a votar o punto número 20, que é o expediente 5038/2020, moción do Grupo Municipal do Partido Socialista, PSOE, con motivo da celebración do 25 de novembro do Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller. Entonces, pasamos a votar o punto número 20. Votos a favor? Moi ben, pois nada, 17 tamén, moitas gracias. Pasamos agora ao punto número 11, que é o expediente 4867/2020, que é unha moción do Grupo Municipal de Ceboiro relativa á necesidade de pintar o edificio da Casa da Cultura. Empezamos o primer turno de intervención, señor Carlos Muñiz. Bueno, gracias. Igualmente, eu creo que non merece moito debate. O edificio está aí para velo, non para Manuel velo, sino para que o vexamos. E a verdade é que, bueno, eu entendo que sí que necesita un pouco de cariño. Logo, polo tanto, entendo que non deberíamos perder demasiado tempo debatindo sobre isto. Ben, moitas gracias, señor Muñiz. Señor Velo, ten a palabras, primer turno. Bueno, eu tampouco quero abusar do tempo. A moción o dice todo, o edificio por fora está moi feo, é a Casa de Cultura que, máis inre, temos que dar exemplo. Moi ben, moitas gracias, señor Velo. Señora Dores Torrado. Sí, ten a palabra. Igualmente penso que, bueno, que isto máis ben unha cuestión máis que a forma de mocións, co señor Velo, máis ben é un robo. Pode ser que neste de tipo ordinario, pode ser ou outro tipo de reparacións no edificio, pero, bueno, sí que é certo que vou aproveitar a oportunidade que existen tamén outro tipo de edificios, en particular o Centro Social de Cabo de Cruz, que ten problemas de goteiras, que leva tendo problemas de goteiras, ou non nos consta que se fixeran actuacións nese sentido, como xa viñamos contando os tempos, e que, bueno, creo que a solución non é poñer maceteiros para facer floritures na parte do... E que eu teño que aproveitar para decirlo, porque tamén creo que é importante que se teña en conta esta... Moitas grazas, señora Dores Torrado. Señora Suárez, sí, ten a palabra. Grazas, señor presidente. Ben, dende o BNG, evidentemente, vimos apoiar esta moción. A vista está que necesita un mantemento, e quero señalar con esta moción do señor Velo que o mantemento dos edificios públicos debera de estar xa no que facer diario do goberno, asumir ese compromiso de arranxalos, e non debería ser un tema de traer a debatir nun pleno nunha moción. Enténdese que un mantemento das infraestructuras públicas pois ten que ir na axenda de cada goberno. E o mesmo acontece co Colexio de Valiño. O Colexio de Valiño está nun estado lamentable que urxe a súa reparación, e tamén o goberno ainda non lle botou man, a pesar de que xa dende o BNG tivemos que presentar mocións no seu día para arranxos varios nese centro educativo, e agora pedímolo tamén que se metera no plan de obras e servicios para este ano, é a nosa condición, que unha partida do POS se arranxe ese centro, e entendemos que debe de ser unha prioridade, ao igual que o resto de edificios do noso concello que necesiten reparación. Nada máis. Gracias. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz. Sí, tal como pide esta mención, nos imos votar a favor tamén de pintar a Casa de Cultura, se é preciso, eu que pongo a moción, como di. Haberá que verlo. Dende logo, no interior da Casa de Cultura, dende que nós somos goberno, fixéronse distintas actuacións de reforma e conservación que incluíron o pintado de varias instancias
e continuaremos a traballar no mantemento da instalación do mesmo xeito. Moi ben, moitas grazas, señor Ruiz. Señor Dieste. Decir que vamos a votar a favor. Moi ben, moitas grazas. Segundo turno de intervención, señor Muñiz. Señor Velo. Quere falar? Os día yo o botonciño. Vamos a ver, vou a forralo o tempo, hombre. Sí, vale, perfecto, gracias. Temos moitos puntos máis. Vale. Señora Torrado. Moi bien. Señora Suárez. Señor Ruiz. Señor Dieste. Nos dá. Vale, pois, nada, se lle parece, pasamos á votación. En caso, bueno, falta o señor Dieste. Señor presidente. Non estará o voto cerrado. Señor presidente, una cosa. María José y yo estamos teniendo problemas cuando interviene la señora Dolores Torrado. Me parece que tiene un grillo por ahí atrás y se le entrecorta también muchas veces la voz. Entonces, a ver si los técnicos, si están en el concello, podrían ir a mirar. A lo mejor es un problema del micro o algo. Sí, ¿vale? sí, ok. Podemos votar, Si vai a salir... Sí. Quedou o cuadro sin Dieste. Pero quedou bonito o cuadro, Sí, quedouse aí, desaparecido. Non se preocupe que volva a aparecer. Non terá o váter cerrado. A ver, se queredes votar, votamos. Nós imos a votar a favor. Bueno, ven aí o jefe. Ven aí, ó. Aí. Nada, non se preocupe. Nada, señor Dieste, estamos en segunda... Estamos en segunda intervención. Si quere falar ou procedemos á votación. Teño a palabra. Sí, teño a palabra. Vale, pois nada, nós vamos a votar a favor. Non hai ninguna máis opción. Eso que sí. Pois moitas gracias. Vale. Se lles parece, sí creo que está solucionado o tema. Non sei se o señor Gaspar... Non sei. A ver... Non se che oi, ahora. Antes ibas a che voz de a poucos. Escoitaseme ahora? Sí, perfecto. Bueno, pois sin os cascos. Vale, pois nada, pois solucionado, moitas gracias ao técnico. Vale, pois vamos a pasar a votar ao punto número 11 do orden do día. Votos a favor. Moi bien, a totalidade, 17, moi bien, moitas gracias. Pasamos ao punto número 12, e o expediente 4868/2020, tamén unha moción do Grupo Municipal Dice Boiro Mixto para que se soliciten subvencións para obras ao Goberno Central con cargo o 1,5% destinado á conservación do patrimonio cultural. Empezamos a primeira ronda de intervención, señor Velo, quere intervir en primeira? Sí. Ten a palabra, señor Velo. Vamos a ver. As obras municipales que se fan, se justifican, se adjudican por vía legal, se justifican, se pagan. Podemos reclamar o 1,5% ao Ministerio de Fomento que ten ese 1,5% para dedicar á cultura. Entón, por exemplo, vou poñer un exemplo, o Paseo Marítimo de Barraña, pois eu recordo que había que quitar un 1,5% para algo cultural. En isto quitouse a Paloma. No de Carregueiros o mismo, pero é curioso, non se lle reivindicou, ten a Caracola, e iso pagou no Ayuntamiento 5 millóns de pesetas. Bueno, pois o de Carregueiros había que haber feito o mismo, solicitar 1,5% e tal. Aquí estamos facendo obras, as obras que se fixon do Río Obreiro, que é o Creenta, porque son obras que feitas por Concello con outras administracións. E o do Río Coroño, e, ademais, o Pazo de Goiáns, e non sei se o Club de Remo, hai que verlo. Solicitar esta cantidad, que non costa nada para nós, a ver se temos suerte, hai que gestionalo, que representa unha boa cantidad do total dos presupuestos destes proxectos. Moi ben, moitas gracias, señor Velo. Señora Dores Torrado. Segunda. Señora Suárez. Señor Ruiz. Señor Ruiz. No. Señor Dieste.
Nada, nos vamos a defender que se faga este tipo de intervencións. Bueno, hai actuacións que di o señor Velo que non entran dentro do patrimonio cultural. Eu creo que xa dixen nun pleno, e podese repetir que nós tiñamos un proxecto para presentar, non sei se chegou a presentar ou non, pero bueno, un proxecto bo era para acabar co tema das instalacións anexas ao Pazo de Goiás, que, bueno, non vou de presumido, pero é un proxecto realizado por o anterior goberno, con financiación do anterior goberno, da Xunta de Galicia, precisamente, a baixo interés, nos deron un préstamo. Entonces, completar toda esa actuación, nos tiñamos a intención, eu creo que o presentamos, non sei seguro, se nos dou tempo administrativamente, presentar o tema da capela, para que o que é o Pazo e a capela que está anexa, aínda que o Pazo e a capela sufriron moitísimas expoliacións, ali xa non están nin San Cristóbal, nin a Virgen do Camiño, nin nada, pero, bueno, ir nese sentido. Depois, outras actuacións que deixa o goberno, que non están definidas na moción. Vamos ver, Paseos do Río Obreiro non é patrimonio cultural. Pazo de Boiáns, sí, pero xa está aprobado o proxecto por patrimonio. O tramitou o anterior goberno, e o Río Coroño, o Paseo do Río Coroño tampouco é patrimonio cultural, sin ánimo de entrar en ningún tipo de debate, porque teñen que estar declarados de interés, vale? Nada máis, nos vamos a votar, evidentemente, a favor da moción de impulso do señor Velo para que se fagan proxectos, vale? Moi ben, moitas gracias. Señor Carlos Muñiz. Nos imos a votar a favor, pero bueno, unha vez máis entendemos que realmente debería ser competencia do goberno valorar todas as posibilidades que hai de captar recursos alá donde queira que se podan captar para desenvolver actuacións, en este caso no ámbito da cultura. Bueno, e que non quero imaginarme que non estea sendo así. Non quero imaginarme que teña que resultar necesario que alguén teña que recordarlle ao goberno que hai opcións de financiamento para levar a cabo actuacións, porque de outro xeito realmente pois non estarían cumplindo co seu cometido. E, bueno, non é que dea por sentado que o estén facendo. Tería moito que dicir ao respecto, pero desde logo me parecería increíble que, estando a disposición dos concellos as achegas do 1,5% cultural do goberno, pois non se recurre a elas cando hai actuacións pendentes. Creo que non fai falta citalas. O resto do Pazo, etcétera. Pero, en fin. Buenas gracias, señor Muñiz. Señor Velo, segundo turno. Bueno, Carlos, non te preocupes que os gobernos sempre deixarán algo para os que estamos na oposición, para propoñer. Seguro. Entonces, temos que cubrilo nós. Hai que, tampouco... O caso que despois se le gestionan eso. Vamos a ver. Entonces, con respecto ao que dice Dieste, mira, o Paseo Marítimo ten unha obra cultural. Ten aí a Paloma, todos os edificios públicos, ou todas as obras que se fagan públicas, entran donde dice a lei que hai que reservar un 1,5% para poñerlle algunha cousa, unha escultura. Hasta a Vía Rápida, non sei se recordades, que na salida de Palmeira, a parte da dereita, tiña un monolito alto con unha figura. Pois a figura, ese fixo a autovía, porque é obligatorio por lei. E resulta que ese monolito agora, máis está lá no centro de Boiro, de Ribeira, quitarno para a Ribeira, que tiña que estar donde tiña que estar, ao lado da Vía Rápida. Pero, bueno, aí non protesta nadie, tampouco vale. Pero tamén a autopista de AP9, subfijadas, eu sei non porque un amigo levou isto tamén, ali a altura de Milladoiro,
á dereita hai un montón de pedras así redondas, un montón delas. Pois iso tamén fui a conta do 1%, é unha autopista. O sea, toda a obra pública ten acceso a que, por lei, hai que invertir un 1% en algunha cousa, de figura artística. Nada máis. Moitas gracias, señor Velo. Señora Dores Torrado. Sí, a ver, evidentemente vamos a apoiar calquer tipo de iniciativa que permita que conseguir fondos para o Concello para calquer tipo de actuacións. Agora ben, hai que ser moi minucioso a hora de escoller os proxectos que se levan ao Ministerio para poder ser financiado con cargo a este 1% cultural, porque evidentemente nos tempos que corren os recursos son limitados. Nos tempos que corren, non calquer proxecto por poñer calquer estatua lle van a dar a categoría de ben cultural, co cal a hora de plantear un proxecto é serio, é importante escoller ben o que queremos facer porque competimos porque estamos falando do Ministerio de Cultura, competimos co resto do Estado. As solicitudes de recuperación de bens patrimoniais, así que, polo tanto, evidentemente, imos apoiar a moción como non pode ser de outro xeito e instamos ao Goberno a que sexa moi dilixente a hora de tramitar o proxecto para poder competir co resto de concellos de todo o Estado. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Raquel Suárez. No. Señora María Outeiral, que me saltei antes. Sí. Sí. Ten a palabra. Vale, moitas gracias. Boas noites a todos e a todas. Bueno, quería decir primeiro que a moción de ICE Boiro está pedindo o 1,5 do Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axencia Urbana para obras como o Pazo de Goián, o Paseo do Río Breiro e Coruña. Hai que decir que neste senso a Lei 16.985 do Patrimonio Histórico Español establece que o orzamento de cada obra pública financiada total ou parcialmente polo Estado incluirá unha partida equivalente ao menos ao 1% dos fondos que sexan a aportación estatal con destino a financiar traballos de conservación e enriquecemento do patrimonio histórico ou ao fomento da creatividade artística, cuxo orzamento exceda os 600.000 euros. máis que afecten a seguridade da defensa do Estado, así como a seguridade dos servicios públicos. Con posterioridade, no 2013, o Ministerio de Fomento e o Ministerio de Cultura acordaron incrementar a porcentaxe medio punto máis, é dicir, agora mesmo é o 1,5%. Para poder acceder ao 1,5% está regulado na Orde Ministerial do Fomento do 30 de setembro de 2014, no que se establecen os requisitos. Concretamente, para poder acceder aos bens que poden recibir os fondos deben estar declarados bens de interese cultural ou haberse incoado o correspondente expediente para a súa declaración ou gozar dun nivel de protección equivalente ou tamén estar incluídos dentro dun conxunto histórico ou estar especialmente catalogados polo planeamento municipal. No caso de Goiáns, a información técnica da que se dispón neste intre constata a existencia dun conxunto dos bens catalogados e outros aos que se lle aplica o réxime xurídico de bens de interese cultural polo Ministerio de Lei. O termo ben de interese cultural fai alusión ao réxime xurídico de protección que adquiren determinados bens a través dunha declaración formal polo Ministerio de Lei ou por resolución administrativa. É dicir, é un mecanismo xurídico. Polo tanto, no caso de Goiáns non existen bens declarados como tal, senón coa consideración de BIC por Ministerio de Lei. As obras que sinalan a moción, é dicir, o Pazo de Goiáns, o Paseo do Río Breiro e Coruña, ningunha delas conta con financiación estatal, polo que non é aplicación o 1,5% cultural. Tampouco é correcto o procedimento recollido na moción, xa que non se trata dunha mera reclamación, senón que o procedimento é un pouco máis complexo segundo a orde ministerial regulada. Sexa como sexa, non se cumpren cos requisitos necesarios para poder optar ás actuacións de conservación e enriquecemento do patrimonio histórico con cargo aos recursos procedentes das obras públicas polo Ministerio de Fomento. É dicir, non podemos acceder ás obras que usted pide, señor Velo, na súa moción a este 1%.
a 1,5%. Eso non quere dicir que nós non busquemos financiación por outro lado para mellorar as obras que usted pide ou as obras que consideren os outros partidos en pedir. Pero o que está usted recollendo nesta moción non é viable. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Outeiro. Señor Díaz, ten a palabra. Gracias. Nos vamos a ver, nesta moción vamos votar. Estamos na moción esta... Na 12, do 1,5 cultural. A ver, a parte resolutiva é que o voto a favor para reclamar dita subvención do 1,5% ao Ministerio en Madrid. Subvención, por o que acaba de ler a concejala, por o que é a lei, pois non se reúnen os requisitos, non? Tanto en importes, non? Nin en objeto declarado como patrimonio cultural. Por lo tanto, vamos a ver, é un tema complicado, porque nós estamos a favor de que se solicite o 1,5% ao Ministerio. Esos proxectos téñense, evidentemente, non poden ser, é que se o goberno se encontra outro. O Club de Remo non, pois xa ten a súa financiación propia, adquirida, está no presuposto 2019 con a aplicación orzamentaria, ainda que, bueno, leva o tempo que leva. Vamos a ver, nós vamos a votar a favor de que o goberno faga un proxecto, non digo ahora xa, sino no futuro, merecedor de ir á subvención do 1,5% do Ministerio de Madrid. En eso sí que estou de acordo co señor Velo. Por lo tanto, nos votaríamos a favor en ese sentido. Para estes proxectos non cumplen os requisitos. Que pasa? Que na parte exposta solicito o voto a favor para reclamar dita subvención de 1,5 ao Ministerio. Hai 3 obras. Bueno, esas 3 obras non poden ser. Claro, efectivamente. Entonces, se se cambia a moción, que o goberno presente un proxecto futuro de relevancia importante que cumpla os requisitos para ser obxectivo, subvencionable do 1,5%, estamos de acordo. Efectivamente, ese é o que iba a decir eu, se se cambia a moción. Eu pediría ao señor Velo que rectificase, quero dicir, que para que a súa moción vaya adiante e sea máis expresa, e sea ejecutable, que cambiar ese aspecto. Exactamente, eu era o que iba a propoñer de que se se cambia a moción, porque estamos vendo que estas 3 obras non cumplen os requisitos para poder acceder a esa subvención. Entonces, se na moción se di que en futuros proxectos que se cumplan con eses parámetros que marca a lei, pues, naturalmente, solicitar, como non podía ser de outra maneira, a subvención de 1,5 ao Ministerio do Estado. Sí, porque o Pazo de Goián xa ten unha financiación de 1 millón de euros da Xunta de Galicia. Por lo tanto, pouco máis queda que arranxar e non chega a 600.000 euros. Bueno, se incluyes todos os muros perimetrales e kilómetros e tal e cual, así xa veríamos. Vamos a ver. Pide palabra. Sí, ten a palabra. Vamos a ver, hombre. A lei que leu aí a compañeira María non é exacta así, porque recordemos que o Pazo de Goiáns o Ministerio donou 4 millóns de euros para restauralo para Museo Comarcal, Xardín Botánico, e iso é recuperar. Esa é unha inversión do Estado. 4 millóns, non vos acordades? Temos un convenio. Como non vai entrar o Pazo de Goiáns? Mire, vamos a ver, eu non podo corregir eso. Vale, pois mire, Eso é verdad, eso é verdad. Pero vamos a ver, tampouco hai que concretar. Eu tamén, se trata, o Estado, fixe a lei e dice Estado. Pero o Estado tamén son as comunidades autónomas, os ayuntamientos. Todos somos Estado. Eu, isto, teño entendido que o paseo marítimo, o Cororio, como tuveron subvencións públicas, pois que entran. Pero o que non me cabe ninguna duda, agora podo ter eso en consideración, pero que non me cabe ninguna duda que o Pazo de Goiáns, que o Estado invertiu aí 4 millóns, que temos un convenio feito para recuperalo. Como non temos dereito a un 1,5%?
Eso non estou de acordo. Señor Valo, está nas súas mans. Se vostede cambia eso, pois habrá... Que cambio? Que cambio? Pois que o que acabo de falar fai un momento. No, hombre, Estas Señor alcalde, eu estaba no meu turno, non? Espera. Eu era para aclarar... Sí, vale, no, quero dicir que non se olvide de min. Vale, perfecto, non pasa nada. Entonces, para aclarar o tema... As mocións son aprobadas para que se empecen a elaborar algún proxecto para que pedir este 1%. Non ten que ser... Vale, pero eso non é o que di a moción, señor Velo. A moción non di eso. A moción o que di é que se solicite ese 1,5 para esas 3 obras. E como a concelleira de Cultura, según ela, esas 3 obras non cumplen os parámetros que marca a lei. Non é verdad, porque o Pazo de Goñáns é unha inversión do Estado. Pois se non quere cambiar, pasamos a votación, deixamos ir que termine o señor Dieste, que termine a súa exposición, usted non quere cambiar, pasamos a votación e votamos. Pero vamos a ver, que é o que se aproba aquí? Esta é unha proposta. Que despois non se pode, que dicen, no, isto non entra. Pois non entra. Pero é a proposta, como nos vamos a negar? Vale, vamos a darlle para diante. Nada, acaba sencillamente, vamos a ver. Matizar, os 4 millóns de euros que di o señor Velo pagounos o Concello para a compra, para a adquisición do Pazo de Goiáns. Para restauralo. Vale, hai un convenio que cando veu Tijeretazo se cortou tanto no goberno de Mariano Rajoy como no de Zapatero. Vale. Pero recibeu unha subvención para a compra inmediatamente do Estado de 4 millóns, do 100% para esa compra. Vale? Eso foi o que foi eso. Despois que sí, que había que facer uns convenios, tal, e obligábanos a dedicar a eso, un museo da pesca con varias condicións, debe saber mellor que min Dores desto, vale? Para darlle unha aplicación en uso en varios sentidos, vale? Unha casa cultural, todo eso. Eso era o que era. Eu recordo que ao señor Diera lle costou moitísimo facer esa compra, que, bueno, ten as súas cousas, non? Porque aprobou o presupuesto dese ano a finales, o 28 de diciembre, o Día dos Santos Inocentes. Vale? E aprobou no mesmo pleno 2 presupuestos. Vale? Quero decir, matizar isto porque é diferente do 1,5%. Vale? Pues nada, non quero matizar nada máis. Vale, moi bien. Pois mire, vamos proceder a votación do punto número 12. Vale, si les parece, entonces, votos a favor desa moción. Votos a favor. Cinco votos a favor. Votos en contra. 5 votos en contra. Abstencións. 7 abstencións. Sí, perfecto. Entonces, 5 votos a favor, 5 en contra e 7 abstencións. Moi bien. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 13, expediente 4869/2020, moción do Grupo Municipal Dice Boiro Mixto para a devolución de recargos cobrados a contribuintes causados por cambio de código de bancos. Moi, empezamos o primer turno de intervención. Señor Carlos Muñiz, sí, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Disculpe, no he escuchado el recuento de los votos. Si es tan amable de repetir. Sí, 5 votos a favor, 5 en contra y 7 abstenciones. Entonces, hay que volver a votar. Señora secretaria, sí, tenga palabra. Sí, señora secretaria. Ahora. Sí, ahora sí. Efectivamente, non me estaba atendendo, iba a mandar un mensaje de WhatsApp. Hai que volver a votar en caso de volver a empatar, tal como di o señor García Diéguez, prevalecería o voto de calidade do alcalde. Moi ben, pois nada, pasamos outra vez á votación do punto número 12. Moitas gracias, señor García Diéguez, señora secretaria. Votamos o punto 12 outra vez. Votos a favor. Votos a favor. 5 outra vez. Sí. 5. Votos en contra. 5. Abstencións.
7. Entonces, vota de calidad do alcalde, quedaría aprobada a moción. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 13, como xa expliquei, pasamos ca primeira ronda de intervención. Señor Carlos Muñiz, ten a palabra. Moitas gracias. Bueno, a verdade é que isto é un tema un tanto delicado, en canto a que, bueno, afecta ao bolsillo dos contribuintes, e me gustaría facer unha anotación ao respecto. Creo que é convinte que actuemos desde a responsabilidade e desde o rigor, e se o facemos desde aí, que desde onde temos que facelo, eu creo que cabe dicir que non é responsabilidade do Concello a relación comercial que poda existir entre unha entidade bancaria e unha persoa física ou xurídica. É dicir, esta situación é consecuencia de que, bueno, como consecuencia da fusións de algunha entidade financiera, hubo modificacións nos números de conta. É responsabilidade do contribuinte. Eu, no meu caso, por exemplo, me padecín esta situación e bueno, é responsabilidade do contribuinte ocuparse daquelas domiciliacións bancarias que ten con organismos, con calquer entidade pública ou privada, e é responsabilidade da persoa modificar este número de conta en aquelas entidades coas que ten que facer o pago. Que ocorre? Pois que en moitos casos, ou en algúns casos, as entidades financeiras se ocuparon directamente, pois ben, de maneira transitoria a través dunha conta vinculada, de subsanar esa situación. É dicir, cando se modificaba un número de conta e a entidade acreedora pasaba o recibo ao cobro, a propia entidade o que facía era cargalo na outra conta, establecendo aí pois ese vínculo que eles coñecían. É certo que non o fan todas, nin o fixeron de maneira permanente todas as entidades. Algúnas o fixeron de maneira transitoria. En calquer caso, insisto, corresponde á entidade bancaria ou á persoa física ou xurídica ou ao cliente, en definitiva, a cometer esa actuación. Non é responsabilidade do Concello, nin é competencia do Concello asumir a devolución de un recibo, pois porque non corresponda co número de conta no que se atopa domiciliado no propio Concello. Eu entendo que se ocasiona un perxuicio para a persoa pois que descoñece ou non ten constancia desta situación. E un perxuicio que lle vai a supoñer un recargo dun 20% a hora de asumir a devolución ou impago de unha tasa ou dun imposto. Pero tamén entendo que é competencia ou é responsabilidade, mellor dito, da entidade bancaria e do propio cliente, xa sexa mediante un acordo entre ambos, xa sexa mediante a subsanación por parte de calquera destas dúas partes, que isto non ocorra e que non se proceda á devolución dos recibos. Se non o fan unha parte a outra ou as dúas de mutuo acordo, eu entendo que o Concello non pode asumir a responsabilidade e o que ten que facer é actuar pois coa lei na man, que no momento que se produce un impago, pois aplicar o recargo do 20%. Esa é a opinión que creo que en rigor, en responsabilidade, debemos emitir. Por lo tanto, nós non imos a votar a favor esta moción. Moitas grazas, señor Muñiz. Señor Velo, ten a palabra. Pois eu non entendo así perfectamente algo, de razón tes, Carlos, pero non exactamente. O banco en cuestión, estamos falando dun banco
que se fusionou con outros bancos, non? Estamos falando disso, non vale a pena facerlle propaganda, pero todos sabemos cal é. Bien, ese banco nos cambiou as cuentas sin saber os clientes. A mí pasoume. Non me foi nada de volta que non lle cadrou, pero hai moita xente que se lle foi. Entonces, aquí a culpa foi do quen fai a fusión. É como quen fai un contrato dunha parte e olvídase de outra parte. Nin o Concello ten culpa, nin o cliente. Ten o banco, que fixo os cambios de fusionarse un co outro e outro e tal. Entón, eu o que propoño aquí na moción é que o Concello lle requiera ao banco ese perjuicio económico, que non teña que pagar o ciudadano, porque non tiña dado unha cuenta, pensaba que, como sempre, iba a cargarse ali, e veulle de volta, e ele non tuvo ninguna culpa. O sea, eu, neste caso, pido ao Concello que lle reclama ao banco e que non lle carga a estes ciudadanos unha cousa que non tiveron culpa. É verdad, o que dices, unha parte, que cando tes conocimiento de que cambiaxe a cuenta, ou que che cambiaron, cando tes conocimiento, claro, cando tes conocimiento, entón tes que darlle á institución que sea, ou á empresa, ou ao Concello, a partir de agora gírame a esta cuenta. Bueno, pero eso non ocorreu. Ese é o problema. Se fora así, claro, pero non ocorreu así. O banco unilateralmente cambiou as cuentas, añadiu outros dígitos, ou unha cuestión de fusión, e non nos enteramos, moito non nos enteramos. E iso é o que pasa, que se gestione isto por parte do Concello. Non, por que o Concello? Hombre, porque o Concello ten é o noso representante, o noso goberno, e ten que facer as gestións que beneficien aos ciudadanos que representamos. Estén contemplados na lei ou non? Eu sempre, cando fui un alcalde, sempre procurei utilizar o cargo para beneficiar os ciudadanos. Non mirei se estaba estipulado, se era a miña obligación e tal, porque últimamente hai moitos gobernos, bueno, isto non é competencia nosa, botan fora. Eso non é así. Un alcalde ten a súa importancia e o goberno está a favor de poñerse ao lado dos ciudadanos que son agraviados. E isto é o que eu reclamo, que se reclame eso. Vale, nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Velo. Señora Dores Torrado. Sí, o que pasa que non é por cuestión de poñerse tiquismiquis, pero a parte resolutiva da moción non di eso. Eu, por suposto, que no que acaba de aclarar o señor Velo estou totalmente de acordo. Ademais, eu penso que, en concreto, esa entidade financiera da que todos coñecemos, existen relacións comerciais entre o Concello e a propia entidade, o cal de algún xeito pode facer algún tipo de presión para que asuma a responsabilidade o Concello, asuma a responsabilidade o banco de ter acometido este tipo de actuación que, desde logo, tuvo prexuicios para a veciñanza do noso Concello, que se veu afectada no cobro dos tributos, non? Pero sí que é certo que, bueno, que habría que matizar un pouco o que é a parte da moción, pero que na filosofía do que acaba de plantear o señor Velo estou de acordo por parte da corporación, bueno, pues que se lle dé un tirón de orellas e que nos poñamos do lado dos máis débiles, neste caso, que son os veciños e as veciñas afectadas por esta situación. Moi ben, moitas gracias. Señora Raquel Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Nada, moi breve, dicir que entendemos tamén o sentido da moción do señor Velo, evidentemente imos a apoiala, e o Concello sí que ten competencia, mellor dito, pode presionar ao banco para que esas cousas non acontezan. E velar un pouco polo contribuinte que ten que pagar os recibos. Moitas gracias, señor Suárez. Señor Ruiz. Como xa se comentou en comisión informativa, é imposible facer fronte ao acordo que propón esta moción. Primeiro, porque no relativo ao acordo de exencións, de prórrogas de pago, de devolucións e todo o que teña a ver co cobro de impostos, está todo dexislado, con unha normativa que é de obrigado cumprimento para a administración e para os administrados.
E segundo, que o recargo que se traslada en esta moción deriva, como xa se dixo, dunha mala relación entre os usuarios e as súas respectivas entidades. Para nada pode ser achacable á administración. Nós, en todo caso, poñémonos do lado dos nosos veciños a hora de prestar toda a axuda que precisen na reclamación destos recargos ás súas respectivas entidades. Pero temos que pedirle ao grupo de Ceboiro que retire a moción porque non se trata de que o espírito... Non, é que non se pode reclamar. Non hai fórmula legal que permita reclamar isto. Non existe. Non podemos facelo. Nada máis. Vale, moitas grazas. Señor Dieste, ten a palabra. Moi ben. Tal como está desenvolvida a parte resolutiva, é imposible, non? Porque di expresamente que se corrixa o fallo e se devolve o recargo. Outra cousa é o que dixo o señor Velo despois de palabra. Requerir ao banco que se salde ese perjuicio económico, non? Eu fui escribindo eso máis ou menos. Claro, pero requerir é requerir. Vale. As consecuencias son as que son. É verdade que o Concello pode facer algo por a vía legal, ao mellor por a lei leva as de perder, que é evidente, non? É evidentísimo. Pero a capacidade de negociación dun Concello é moi importante, porque son moitos recursos que pasan polos bancos. Eles dirán que teñen costes, tal, cual. Con ellos hemos topado, tamén é verdade, non? Pero hai maneiras de requerir e de reclamar. Eu creo que entra dentro da capacidade do goberno de xestionar. Eu sei que ten que salir a concurso todo isto, dos recibos, evidentemente. Pero evidentemente nos contratos que se fagan, evidentemente habrá que poñer certas cláusulas a vida cuenta, consultadas cos asesores pertinentes, que os hai, senón as cláusulas non decaerían, nin outras, nin o swap, nin outros que pasaron, nin as subordinadas e todo isto, vale? Entonces, requerirlle responsabilidade. Hai que ter ética no comportamento bancario. Hai xente que sale perjudicada. A ver se me explico. Non se pode exigir esa devolución legalmente. Pero, bueno, se a versión, a parte resolutiva que queremos tomar, é requerir ao banco que salde requerir, pues pode ser requerir. Vai a pasar o que vai a pasar. É evidente. Se a parte resolutiva é requerir que se ao banco que se negocie, falar con eles, a ver que se pode facer, tal e cual, a favor. Ora, devolver os recargos, eu creo que é unha tarea imposible. Creo, vamos, eu creo que, se non mo decides e tal, non? Eu creo que a capacidade do Concello que pode usar, a que hai que usar con xestión e habilidade, nada máis. Moitas grazas, señor Dieste. Non sei o señor Velo se vai a cambiar eso ou non. Vamos en segundo turno e despois ao final facemos esa mención por si quere cambiar. De acordo, alcalde, de acordo. Vale, moi ben. Segundo turno, señor Carlos Muñiz. Señor presidente, quería hacer una pregunta a la interventora sobre este tema. ¿Es posible que el Concello, todos creo que estamos de acuerdo que el contribuyente es un tercero de buena fe y sale perjudicado? ¿Es posible que con un acuerdo plenario se puedan devolver esos recargos a los contribuyentes? Esa es la pregunta para la intervención. Vale, gracias. Señora interventora. Sí. Ten a palabra. Escucha, sí? Sí, perfectamente, sí. Hola, boas tardes a todos. Eu sería un tema que teria que estudiar. A verdade, nunca se me plantexou se sería siquiera competencia do Pleno, porque se me plantexa a dúbida realmente de se temos competencia, xa o Concello en sí, non digo xa o órgano plenario, teria que estudalo. Podría miralo en unha vindeira sesión, darlle unha resposta, se lles parece ben. Vostede di a viabilidade de que o Concello faga a esa solicitude, digamos. A ver, yo lo digo porque mediante un acuerdo plenario. Yo entiendo que el órgano soberano es el Pleno, y si jurídicamente
con los informes de intervención y secretaría es posible esa devolución del recargo, pues bueno, sería cuestión de que hiciéramos una moción conjunta entre todas las fuerzas, que creo que estamos de acuerdo, que viniera a pleno y se le devolviera a estos ciudadanos que son, ya digo, que son terceros de buena fe, que han sido perjudicados. Si se pudiera hacer, o sea, yo hago la consulta porque tengo mis dudas. Si se puede o no se puede hacer mediante un acuerdo plenario. Usted es la técnica y secretaría, pues hacer los informes correspondientes y nada más. Sí, porque yo creo que lo que dice el señor Dieste, que si le reclamamos a los bancos, bueno, eso es una batalla más que perdida. Sí, a ver, respecto a isto, nos o consultamos xurídicamente, vale, e bueno, que nos din que non pode ser, pero bueno, non pasa nada por volver a facer consulta e traballar no tema, pero bueno, a nos o que nos trasladan que é inviable, pero bueno, nunca nada imposible e volveremos a facer a consulta e a señora interventora, a tesorería e naturalmente pois secretaría, pois se pondrán a ello, pero bueno, xa se fixeron os deberes anteriormente e o que nos trasladan é que xurídicamente é inviable. Pero, bueno, por insistir que non sexa. Vale, moitas gracias. Seguimos o segundo turno, señor Carlos Muñiz, ten a palabra. Sí, bueno, eu quero aclarar únicamente que na miña intervención me limitei a facer unha valoración estricto senso da parte resolutiva da moción de ICB. É dicir, plantéxase unha situación que eu entendo, despois de telo consultado, que xurídicamente non ten recorrido, non ten percorrido. Logo, polo tanto, o que digo é que, chegado o caso, se hai algunha fórmula, como, por exemplo, a que cita o señor Dieguez, na que o Pleno teña facultades para, pois, digamos, aprobar a devolución destes recargos. Si esta fórmula é legal e se pode levar adiante, pois, desde logo, nos temos toda a disposición porque temos absolutamente claro que isto é un vicio por parte de unha empresa que sabemos que non teñen demasiados reparos á hora de incurrir en malas praxis comerciales, á hora de desentenderse de obligacións ou de compromisos que deberían ter adquiridas ou adquiridos cos propios clientes e, sin embargo, se saltan á toreira cada 2x3. Evidentemente, hai un abuso de posición, hai un abuso de forza por parte das entidades financeiras e logo o recurso que lle queda ao cliente, ao contribuinte, en este caso, é acudir a consumo, no mellor dos casos, e con poucas posibilidades de éxito. Logo, polo tanto, nos, desde logo, estamos da parte do cliente, estamos da parte do contribuinte. Se hai algunha posibilidade de resarcilos en ese agravio que as súas propias entidades bancarias, ou as nosas, porque me incluyo, nos provocan, que se leve adiante. Moi ben, moitas gracias, señor Muñiz. Señor Velo, segundo turno, ten a palabra. A ver, vamos a ver, é unha das cousas que é moi rápido. Luís ten moitas ganas que eu retire mocións. Luís ten moitas ganas que retire mocións. Pois mira, xa che dixen eu que os teus departamentos jurídicos che fallaban, dixencho moitas veces personalmente. E desde logo, vamos a ver, se gobernan os departamentos jurídicos ou gobernan os funcionarios, para que estamos os políticos, pregunto eu. Porque podemos resarcir a estes ciudadanos que non tiveron culpa ninguna deste diñeiro que teñen que pagar, que eles non tiveron culpa. Eu entendo o planteamento que fixo aí Dieguez, que se pode levar adiante. Os plenos se están aprobando cousas que son ilegales, tal como informan en intervención moitas veces. Hai moitos anos que se veñen aprobando cousas ilegales. E
E aquí hai empresas que están facendo traballo para o Concello sin contrato, que están incumplindo a lei. Hombre, que se diga que non se lle pode botar unha man a esta xente, porque eu creo que o Concello ten domiciliado en varios bancos os recibos de impuestos. Este é un banco solo que se fusionou con outros bancos. Tampouco é tanta cantidad. Pero non hai por que deixar na cuneta a esta xente que non tuvo culpa. E polo menos intentalo. Non decir que retira a moción. Iso non é nin democrático, ni nada. Non vou a retirar. O que este desconforme que vote en contra. De deixar os ciudadanos colgados cando non necesita. Podemos teorizar moito. Se lle preguntamos aos bancos, vamos dicir que eles non tiveron culpa. Nunca teñen. E se lle preguntamos ao cliente, nós temos que responder a eles, que cobramos a eles. Pero se nós nos poñemos como hai que poñerse, non temos unha cantidad significante, seguramente, que pode ser, eu non sei, nin siquiera tiñen que ir ao pleno. Unha resolución do alcalde e xa está. Pero bueno, como aquí hai que infravalorar as propuestas, a veces, hai algunhas veces, que nos atrancamos nunha cousa evidente, que non sirve para nada. Esta cousa non tiña que ter ninguna discusión. E inténtase, e xa está. Vale. Moi ben, moitas grazas, señor Velo. Señora Dores Torrado. Bueno, eu agora mesmo non sei en tal, porque vexo que o sentir unánime da corporación facerte frente ao banco, neste caso, estamos todos do lado dos veciños e das veciñas, entón busquemos a fórmula de poñernos de acordo de como. A min váleme a proposta de que os técnicos volvan a darlle outro enfoque, outra visión ao asunto, a ver se podemos acordalo. Tamén me vale que nos poñamos en frente todos xuntos un acordo unánime da corporación para tirarlle as orellas ao banco e presionar desde a corporación para facerles ver o erro cometido e o agravio que padecen os nosos veciños pola súa mala xestión. Tamén poño encima da mesa poñer o servicio de consumo municipal ao servicio desta xente para facer alegacións, que ainda que as fagan a título individual, que vayan respaldadas co acordo plenario do conxunto da corporación, vamos, me vale un conxunto de medidas que podemos acordar, pero vamos, temos que chegar a acordo sobre este asunto máis axiña posible. Moitas grazas, señora Dores. Señora Suárez. Non, moi ben. Señor Ruiz. Sí, nós tamén estamos abertos a estudiar as posibilidades que surjan do debate que se está a levar a cabo en este momento. O que desde logo non estamos de acordo é aprobar esta moción que se presenta e dala como se presenta, porque, repito, isto non se... A lei nada fai o alcalde, señor Velo. O alcalde non toma decisión nin fai un decreto, e por eso xa se rinden pleitesía aos bancos, e máis a policía, e máis os xuíces. Non te desarmes, non te desarmes. Usted ten o dereito a presentar as mocións que queira, e eu non lle vou quitar nunca, e eu teño o dereito a pedirte que a retire as veces que me dé a gana. Claro, pero... Eso, estamos no seu dereito e máis no meu dereito. Que crea que se retira a moción... Señor Velo, non ten a palabra. Pero, se quer que me retire, eu retíreme. Señor Velo, non ten a palabra. Perdóname que vou ir ao servicio. Vale, perdonado. Señor Ruiz, continúa. No, ante a falta de respeto do señor Velo non teño nada máis que decir. Vale, moitas gracias. Señor Díaz, ten a palabra. Vamos a ver. Tranquilidad e orejas. Orejas hai, oídos... Parece que alguno falla. Eu creo que incidín bastante no tema da parte resolutiva. Iso que requiere que todos os do pleno arreglemos esta parte resolutiva. É un pleno hoxe, non? Sí, creo que sí. Vale, e todos estamos de acordo, non? Eu creo que está clarísimo, obvio e tal. Dixen, porque tiña escrito, que se hagan as gestiones oportunas en isto. Hai maneiras de requerir, dixen, e de reclamar.
ese pago aos bancos. Ante a situación que eu non dixen, eu dixen que os que tiñan que pagar eran os bancos. O Concello non pode pagar. Non sei se alguén, o ven 80 puntos nos oídos. Eu dixo que ten que pagar os bancos. Ora, o problema é como se soluciona isto. Co pleno, o acordo que tivemos hoxe, ou cando diga Fernando, legislativamente, dentro da jerarquía legal e ante as leyes financieras estrictamente bancarias, onde hai poucos especialistas, é un tema complicado, porque hasta os especialistas escapan dos bancos. Que pode ter solución? Sí, como di Fernando. Que hai que estudialo? Sí, pero eso foi o que dixen eu, O Concello o que ten que facer é gestión, negociar, dixen, hai formas de facer, tomalo en serio e ver as posibilidades de que se lle devolvan os cartos á xente. Esa é a nosa función. O acordo plenario, por supuesto. Ora, unha decisión tajante, non? Que se corrixa a falla, se devolva o recargo. Vamos, eu creo que, vamos a ver, a intención é hacer as gestiones oportunas con los estamentos oportunos ou con los asesores oportunos para conseguir que las personas pues se devuelva el tema. Esa é a miña postura. Eu creo que é o que quixen decir de forma resumida, porque senón o pleno vai ser nos das mans, sin ánimo de formar aspavientos. Vale? Eu creo que o mío se entendeu mal. O Concello non é o culpable de que se emitan tarde os recibos. Creo eu, non sei se estou aberto a calquera... Sí, eu creo que... Eu, se se cambia e se redacta de unha maneira coherente, temos apoio plenario, pois fagamos o posible, intentémolo, un especialistas vos, van a cobrar unha salsa, evidentemente, pero, bueno, temos que defender os intereses dos contribuintes, que son os que pagan a nós. Entonces, evidentemente, cos cartos dos contribuintes, vamos a defender os contribuintes. Efectivamente, eu creo que é eso. Entonces, eu creo que a reducción da parte resolutiva aí é importante, non? Efectivamente, eu o que vou a propoñer, se o señor Velo quere cambiar a parte resolutiva e chegar todos un acordo, que estamos falando, que se estudie o tema, que se poñan todos os medios do Concello, como pode ser, que dixe a señora do Estorrado, pois o servicio que teñen os concellos para estes casos, como é consumo, pois, oye, pois, se non se quere cambiar, pois votamos en consecuencia todos o que cada un vote, ca súa confianza. Eu creo que a exposición inicial do señor Carlos Muñiz é correctísima, igual que todos, naturalmente, pero, bueno, creo que non podemos facer populismo desta situación. Entonces, está nas mans do señor Velo ou cambiar esa parte ou votar tal como está. Señor Velo, simplemente eso. Alcalde, o requerimento á interventora é formal, pode facer, pode consultar, pero non é especialidade interventora. Non, a ver, o que podemos facer é... Se entramos, hai que entrar en profundidades, non? En temas, pero, bueno, eu creo que a interventora pode facer unhas primeiras consultas, pero eso requiere, vamos a loitar contra un xigante. Sí, a ver. Pido permiso para intervir brevemente. Non hai problema no meu turno. Vamos a ver. Sin perxuicio de que se estudie a fórmula legal que nos permita unha devolución, porque é máis fácil, probablemente, dentro do ámbito legal, conseguir devolverlle o diñeiro aos contribuintes que plantarlle unha batalla xurídica ahora mismo a unha entidade financiera por unha cuestión desta índole. Primeiro, porque quizás é unha medida tamén desproporcionada, como decía o señor Velo, tendo en conta a escasa cuantía que supón o asunto. Ahora sí, eso sí, sentaría un precedente e, ademais, o perxuicio é proporcional ao individuo. Probablemente a suma de todos non sea moito. A donde quero chegar? Pois que probablemente non se recurreu todavía a opción de falar directamente coa entidade en cuestión dende o propio Concello e trasladarlle o malestar
que para o goberno e para a corporación municipal supón o trato de perxuicio que se lle ocasiona ao cliente e ao contribuinte en sí. Por lo tanto, o que propoñemos é que se trate de mediar dende o Concello, a corporación municipal. Si todos estamos de acordo neso, o caso que, bueno, vamos a avanzar, eu creo que está a exposición ben feita, o que único que, senón non avanzamos, o único que se pide é o señor Velo ou se cambia o acordo desta moción ou mantén ese acordo e, en consecuencia, votamos. Bueno, como son eu teño a palabra. A ver, pero, o que estamos divagando e non damos avanzado. Sei o que dixeches, non o lís. Vale, entonces... Quero intervenir. A ver, pero... É a miña moción. A ver, xa, señor Velo, pero a ver, vamos a ver, estamos debatimos, estamos chegando ao mismo camiño. Pero debatides vos. A ver, eu creo que está... Eu tamén teño que debatir, ou non? Teño que defender a moción. A ver, señor Velo. Porque hai un error aquí tremendo. Se fala de contratar un especialista que vai a levar os cartos máis que o que hai que... Señor Velo. Déixame terminar. A ver, o acordo, o que cheguemos todos de acordo. O acordo teño que estar de acordo. Se queredes votar en contra, votad en contra. No, Ahora vos respondes outra, porque... Señor Velo, a ver, escoite. Quero preguntar unha cosa. Alcalde, espera. Un minuto e xa fala usted. A ver, o tema é se usted quere cambiar este acordo ou non quere cambiar. Partamos de aí. Usted vai cambiar... Non quero cambiar, vou dicir... A ver, que pasa? Espera un minuto, home, por favor. Non dá, acabado, de volta, o asunto. No, a ver, por favor. Estoy dicindo, usted vai a cambiar o acordo tal como está redactado ou non? Partamos de aí, ou sí ou non? No, usted non é un tribunal. A ver, señor Velo. Non é un tribunal de justicia. A ver, se queren Vamos a ver, entre o sí e o non hai uns matices. A ver, señor Velo, pero... Aí matizou todo Dios, a lo que non podo matizar. A ver, se vostede di que sí o cambia, pois entonces podemos debatir... Pero eu vou dicir as razóns de por que non debe cambiarse. Veña, Que forza vamos facer, atende, señor alcalde, espera aí. 2 minutos, señor Velo, 2 minutos e damos por finalizado. Ten 2 minutos, veña. Si, mira unha cousa, estades a favor dos bancos, non cabe duda. Vamos a ver, que vamos a facer ante o banco? Que fai máis forza? Unha moción aprobada por unanimidade, todos aprobamos esta moción. E usted ten máis forza para dicirle ao banco, mira, aí no pleno aprobouse esta reclamación. E isto ten as súas consecuencias. Se usted non resalza en este tema, pois resulta que na próxima facémoslo convenio con outro. Eu nestes momentos teño unhas ganas tremendas de ser alcalde, en estes momentos, fíjese ben. Porque isto non ten sentido. Con que forza vai ir usted a reclamarlle se uns votamos sí e outros non? A ver, señor Velo... É que se perde algo con votar sí. Pérdese algo. Mire, quedou claro. Non, eu pregunto se perde algo con votar sí esta moción. Pois eu polo menos non vou votar sí tal... Porque hai unha moción aprobada dos caixeiros... Eu estaba no meu turno, A ver, señor Velo... Bueno, pois o turno do que... Debes levantar mans, pideu tal... Eu acabo rapidamente. Non vamos a facer deste un circo. Eu vou acabar en 4 palabras. Vamos que termine o señor Dieste e se usted... Vamos a ver. Vamos a votar esta moción tal como está. Mira, independientemente das disparidades, sabemos o que é unha falcatrúada, non? Perfecto. Todos estamos de acordo no fondo, sí ou non? Sí. Claro. Pois mira, eu xa, con diferencias, as diferencias que temos, pero as persoas foron afectadas, non? Mira, eu estaba a aceptar, se estamos todos no fondo de acordo, a resolución do señor Velo. Porque no fondo ten razón. Eu non sei o que dirán os meus compañeiros. Non sei, Fernando, o que opina, e lle pido a opinión ahora, se quer falar, eu votaría a favor. Yo estoy de acuerdo porque en el fondo tal. Yo quería hacer una pregunta a la señora interventora. Es decir, estos impuestos que llevan recargo son el 100% del reo recaudado es para el concello. No hay que darle una parte a ninguna otra administración, entiendo yo, ¿no? Por eso hice la pregunta antes. O sea, yo voy al fondo de si el concello ha recibido una sobrerecaudación con ese recargo y si en un acuerdo plenario permitiría esa devolución. Es a lo donde iba. Yo no iba ni en contra de nadie ni en contra de nadie. Es si era posible eso. Porque el concello ha conseguido una
entiendo yo, una sobrerecaudación con ese recargo, y si el impuesto es 100% del concello, hay una parte que sea para otra administración, como puede ser el del agua, que creo que se le paga el canon del agua, hay que pagárselo a Aguas de Galicia. Entonces, si eso es posible, ver esa viabilidad, porque yo entiendo que los vecinos son unos terceros de buena fe perjudicados. Por eso lo decía. A pesar de eso, yo entiendo lo que dice mi compañero Juan José Dieste, lo que dicen los demás compañeros, creo que hay que hacer las gestiones oportunas y decirle al banco que no estamos de acuerdo con la gestión y que ha hecho un perjuicio y que tiene que ser más diligente con estas cosas. Creo que la moción del señor Velo, en el fondo, yo creo que no va a llegar a ningún fondo jurídico, porque no le veo recorrido. Ahora, yo creo que debíamos, como dice mi compañero Juan José Dieste, que debíamos apoyarla porque en el fondo tiene razón. Nada más. Muy bien, está perfecto. Vamos a ver, yo creo que moralmente y éticamente, eu sei que a veces vexo a cara de Luís, pero temos que estar caxente, moralmente. Cheguemos ao que cheguemos. Señor Díaz, mira, eu creo que pero está clarísimo. Polo menos darlles a razón. Eu creo que está claro. Non vamos a conseguir ao mellor nada. Intentémolo. Eu non quero molestar a nadie, quero dicir... Está claro. Hai que ser... Vamos a ver, hai que olvidarse, como dicían os Dolores, do cemento, non? Bueno, xa está. O cemento ahora son os cartos dos bancos. Hai que acordarse das persoas, non? Quero dicir, nese sentido, non digo con ironía, Dolores. Quero dicir, temos que acordar das persoas e, no fondo, a verdad que a xente ten razón. Vale, eu solo eso. Que chegamos a algo ou non chegamos a nada, pois, é a cuestión. Pero creo que a xente estará pendiente de nós. Xa está, mire, vamos a cortar isto. Mire, o señor García Díaz fixo unha pregunta, vai contestar a interventora 2 minutos e pasamos a votación e damos por cerrado. Votamos esta moción, votos a favor, votos en contra e abstención e cortamos isto, non chegamos a que el señor interventor ten a palabra, 2 minutos e pasamos a votación. Volvo a reiterar o que comentei antes. Eu non estive nas comisións informativas anteriores para mirar este tema con profundidade. Voulle dar unha volta para intentar respostar a algunhas das cuestións que se están suscitando aquí, como aquí fixo o señor García Diéguez. En este momento prefiro non dar unha resposta porque se non o teño claro para argumentalo, pareceme pois facer perder o tempo e estar dándolle voltas ao mesmo, facer estudiarlo. Moi ben, moitas gracias. Me parece correcto. Moitas gracias. Moitas gracias. Vamos a votar esta moción de Iceboiro, a número 13. Votos a favor. ¿11 votos a favor? ¿Votos en contra? 5 votos en contra y abstencións. Un voto abstención. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 14, expediente 4884/2020, moción do Grupo Municipal do BNG sobre a reactivación da asistencia sanitaria. Empezamos o primer turno, señor Carlos Muñiz. Segundo, vale, señor Velo. Sí. Sí, pues ten a palabra. Bueno. Tamén para... Nós vamos a apoiar isto, e Ceboiro vai apoiar isto, e non quero facer perder o tempo máis. Paso a... Moi ben, moitas gracias, señor Velo. Señora Dores Torrado, ten a palabra. Non? Moi ben. Señora Raquel Suárez, sí, ten a palabra. Collo a palabra para dicir que esta moción a vai a defender o compañeiro do bloque, Carlos Ansoar. Vale, el señor Carlos Ansoar ten a palabra. Sí, esta moción era de outubro, de fai 3 meses. O que pasa que, por desgraza, pódese propoñer ahora para debate porque as cousas apenas cambiaron. Apenas cambiaron, referímonos pois, que a Xunta, como solución ao problema da pandemia, o que fixo foi reducir drásticamente as asistencias presenciais, o peche de consultorios, restringiu as consultas, as probas diagnósticas e incluso as intervencións cirúrxicas nos hospitais.
Que había que facer algo desto? Pois, por suposto, evidentemente, pero despois tamén hai que facelo, pero tamén hai que poñer cousas paliativas, hai que intentar arranxar de algún modo todas estas carencias, porque isto único que trouxo foi impedir operacións, trazar diagnósticos e traer grandes problemas. Non hai que ir así a outros sitios. Aquí mesmo en Boiro, se vos fixades ou se tu estedes que ir, vedes que está o centro médico saturado, a centralita por teléfono é prácticamente imposible que che collan e evidentemente eso vai producindo unha demora na asistencia sanitaria pois moi grave. Dicir que xa tiñamos ese sistema sanitario público moi collido polos pelos. E claro, o problema veo a agravalo máis. Como xestión política, dicir que levamos 11 anos de recurtes na sanidade pública, recurtes mesmo recoñecidos polo propio presidente da Xunta. Lembremos aquilo que decía sempre de facer máis con menos. Podíamos seguir a ironía de facer máis con menos, dicirle logo onde están todos eses cartos de aforros dos recurtes, onde está todo eso, que ben virían agora para solucionar moito do problema. Leo o acordo, que é importante na súa integridade, e di así: instar a Xunta a realizar de inmediato todas as accións precisas para activar a atención presencial en atención primaria para dar resposta ás demandas de atención pola COVID-19, mais tamén ao resto das patoloxías e rematar coas listas de espera neste nivel asistencial, co persoal e as medidas de prevención de contaxios precisos para garantir unha atención sanitaria á poboación. Establecer protocolos claros e unificados para a atención presencial de doentes para toda a atención primaria, ou sexa, fortalecer o que decíamos antes, a atención presencial. Segundo, aumentar nos centros de saúde co número de profesionais que sexa preciso para permitir aumentar o tempo e a calidade da atención asistencial, así como incorporar as categorías profesionais imprescindíveis para formar equipos multidisciplinarios e prestar unha atención de integrar psicólogos, clínicos, terapeutas ocupacionais, logopedas de profesionais. Terceiro lugar, aumentar os orzamentos destinados á atención primaria ata chegar ao 25%. No inmediato, serían aproximadamente uns 200 millóns de euros. Aumentar os orzamentos de atención primaria. Cuarto, modificar o decreto que regula as áreas e os distritos sanitarios para crear unha estrutura de xestión da atención primaria con capacidade de decisión orzamentaria e de recursos humanos, o que levamos dicindo moito tempo de modificar esas áreas e os distritos sanitarios. E por último, falar da situación das listas de espera. Poñer en marcha un plan de choque para reducilas. Antes, ben sabíades que polo menos ainda había unhas listas físicas, eso co tempo xa foi desaparecendo, e actualmente incluso as listas son telefónicas. Xa ninguén aporta eses datos ni por correos electrónicos nin por medio físico. É algo que sabe, que non sabe, e chamanche directamente por teléfono. E nada máis, eso é todo. Grazas. Muchas gracias, señor Carlos. Señor Ruiz. Sí, moi brevemente. Nos imos votar a favor e quixera facer unha ronda de consulta para ver se o que se está a votar é o que se está a decir do acordo ou é que estamos votando outra intención distinta en esta moción. Vale, moitas gracias. Señor Dieste. Señor Dieste. Sí, estamos, hai que darlle tempo ao tempo. Bueno, pois evidentemente nós non estamos nada de acordo ca parte expositiva do BNG, en concreto do señor Carlos Ansoar. É evidente, porque fai unha lectura, unha fotografía totalmente irreal do que é o sistema sanitario galego e das melloras acadadas por o goberno da Xunta dende o ano 2009, en concreto. Xa sabedes, o gran porcentaxe do presupuesto que se dedica á sanidade, cerca de 2.000 ou 3.000 millóns, vamos. Vamos a ver. Época de COVID. Estáse velando por os sanitarios?
evidentemente. Hai que tomar novas fórmulas de atención, novas formas de recibir a xente, os sanitarios son o que son. Isto non se pode utilizar con populismo. Vale. Mira, Galicia conta cun plan galego de atención primaria para o 2019-2021. Con 7 liñas estratégicas, 102 millóns de euros para a atención primaria e inclúe a creación de 631 novas plazas. Estamos no ano 2021. E as que se añadiron co tema de COVID, que eu xa non as sei, nin e habría que sumalas. 2019, creáronse 20 novas prazas de médico de familia, 45 novas prazas de enfermería de atención primaria. 2019 incorporáronse 249 médicos titulares de AP, de asistencia tal. A atención presencial mantívose sempre, ahora por temas de COVID hai que facer un mix de atención presencial e un mix de atención directa, porque a situación está como está, hai colapsos nos hospitales, nas UCIs, sobredimensionamiento de personas, riesgos de contagio, etcétera, etcétera. O Sergas activou un plan de reactivación asistencial en atención primaria, con potenciación da consulta telefónica. Isto non pasa só aquí. Os que poñen de exemplo os países nórdicos, Alemania, Francia, Estados Unidos, e incluso a China, o fai, que tecnológicamente son moi importantes. Estamos onde estamos. Hai cousas que se poden consultar por teléfono e outras, se ven por teléfono, che mandan ali. Potenciación da consulta, seguimento dos pacientes crónicos, tamén contamos con unha plataforma Telea que se creou, hospitalización a domicilio, puntos de atención continuada PAC, atención sanitaria durante as 24 horas do día, os 365 días dos anos, os criterios clínicos que os profesionais de primaria están determinando quen acude presencialmente son os profesionales. Nós non facemos comités fantasmas. Son os profesionales e os comités de profesionales que se dá absolutamente independencia, non dirigidos por políticos que non teñen nin EGB, como algúns partidos que hai no goberno de Madrid. Independientemente do color que sea. E que dirín que sí a todo. En prejuicio de Galicia, incluso os que defenden a Galicia. Vale. Os cupos dos médicos de familia están por debaixo das 1.500 tests, que é un récord. É tamén importante salientar que a presión media por cupo non supera os 30 pacientes día. Vale, agás os imprevistos. Vamos a ver. De feito, a convocatoria do OPE 2020, os datos aí, oficiales, se irá antes de que remate o ano, pero cunha oferta de 973 plazas e non de 3.500 que eran as que poderían contemplarse. Pero son 973 plazas, vale. Galicia conta con 469 centros de saúde, e fixéronse novos hospitales que están na prensa, o podedes ler todos os días, Lugo, Pontevedra, Vigo, etcétera, etcétera, e 90 puntos de atención continuada PAC, que é unha maravilla, un servicio magnífico. Ademais, conta con instrumentos con novas tecnoloxías. As mellores máquinas do cáncer están entrando en Galicia, non están entrando en Cataluña, ni no País Vasco, para a detección do cáncer de mama, por exemplo. Hai que velas entrar por ali. Eu as vin, porque tuve unha mala suerte que tiña unha muller enferma deso. Pero bueno, o Plan Conecta 72, o novo material diagnóstico, ecógrafos, retinógrafos, electrocardiógrafos, un montón de inversións se están facendo. A mellor as sillas destas de 2 rodas, pois non son as máis novas do momento, pero hoxe o nivel dos hospitales gallegos, dos médicos gallegos, en trasplantes, en moitísimas especialidades, teñen un nivel que nunca acabaron, e incluso en investigación, digamos en cardiología. 269 efectivos para os equipos e para as tomas de mostras a domicilio COVID. Vamos a ver, estamos falando dun sistema público potente, referencia, e non digo os datos, comparado co de Cataluña, un desastre en estes momentos. O de Andalucía, o de Canarias, etcétera, etcétera. Vamos a ver, nós non vamos a cambiar as áreas sanitarias porque son as mellores áreas sanitarias configuradas de España. Digo, feitas por especialistas, non por politiquillos. Señor Díaz, lle pido, perdone, pero un pouco de nos vamos a votar en contra da moción do BNG.
Vale, moitas gracias. Pasamos ao Non quero o segundo turno. Vale, vamos a pasar ao segundo turno, Xa chega ben. polo menos chegar a terminar este turno, por eso lle pido un poquinho de celeridade a todos os portavoces. Vamos co segundo turno, señor Carlos Muñiz. Sí, a palabra. tratarei de ser breve. Bueno, como hoxe parece que o fondo e a forma non se poñen de acordo na redacción das mocións, bueno, aínda podendo, non podo decir non estar de acordo, pero honestamente teño que recoñecer que hai datos na parte resolutiva, Carlos, que a min personalmente me sobrepasan. Aquí se fala de chegar ao 25% do presuposto e no inmediato 200 millóns de euros. Ou se fala de modificar o decreto que regula as áreas de distritos sanitarios. Eu teño que recoñecer que non teño a capacidade técnica para determinar a vixencia da fórmula actual nas áreas sanitarias, nin tampouco teño coñecemento, nin a información, nin a formación, cousa que no teu caso, pois, probablemente sexa distinto, para facer para apoiar esta moción nos términos nos que estrictamente está redactada. Sin embargo, da mesma maneira que se acaba de facer coa moción do señor Velo de ICB, eu entendo que o fondo da moción persegue acadar unha mellora xeral da atención sanitaria que redunde pois en un servicio de máis calidade para os usuarios, para os contribuintes. E, por suposto, nós non vamos a estar en desacordo con eso. Entendemos que o espírito e o fondo, igual que se fixo coa moción do señor Velo, debería prevalecer. Por lo tanto, aínda, insisto, non estando de acordo ou non tendo a seguridade técnica de que as propostas que se plantexan... Señor Muñiz, celeridade, por favor. A nosa aprobación, bueno, imos a apoiala de maneira salomónica, digamos. Vale, moitas gracias. Señor Velo, segundo turno, por favor, moi breve para terminar esta moción. ¿Sí? Quere falar? No, paso. Vale, moi ben, moitas gracias. Señora Dores Torrado. Nos apoiámola no fondo e na forma, seguimos votar a favor. Vale, moitas gracias. Señor Carlos Ansoar, se quere falar. Sí, referente ao que dixo o compañero Dieste, bueno, é obvio que o nivel profesional das médicas e dos médicos en calquer lugar non ten nada que ver co componente político, evidentemente que son vos, evidentemente que as... Mire, perdón, señor Ansoar, perdone. Señor Velo, mire, por favor, que está fumando na sala. No, non é un pau de... non é tabaco. Vale, pues perdone, pero aquí, a ver, estamos... No. Perdone, vale. Perdón, señor Ansoar, pode continuar, Sí, nada, dicir que eso, que o nivel profesional, tanto das médicas e dos médicos do país, pois evidentemente non ten nada que ver ca cousa política dos como se organiza políticamente. Decir que olvidouselle nesa lista falar dos 700.000 euros que van todos os anos para párrocos nos hospitales, decir que o Álvaro Cunqueiro estaba leiro, por poñer un exemplo, o Álvaro Cunqueiro estaba leiro a partir das 3 da tarde, e todos eses pacientes van derivados á privada. Quen fala do Álvaro Cunqueiro fala do clínico, fala do CHUS, fala de calquer hospital que xa no país. A partir das 3 da tarde, todos os pacientes van largados para a sanidade privada. Co que eso, evidentemente, hai que pagarles despois a esos hospitales privados. E nin que decir que, igual que pasa co Álvaro Cunqueiro, que o Álvaro Cunqueiro foi vendido a fondos estranxeiros, pois os demais seguirán o mesmo camiño. Non hai máis que ir á historia da sanidade pública valenciana para saber cal vai ser o paso da sanidade pública galega. Invítolles a que investiguen en que consistiu eso. Grazas. Moitas gracias, señor Soar. Señor Ruiz, segundo turno, no. Señor Dieste, segundo turno. Breve. Sí. Temos unha sanidade que non é perfecta, non hai nada perfecto na vida, nin Carlos Ansoar, nin eu. Vale, moitas...
Somos envidia en todo España. En todo España hai que viaxar. Moitas gracias. Se les parece, vamos a empezar a votación do punto 14. Votos a favor? Señora Torrado, pode levantar? Sí. 10 votos a favor, votos en contra, 7, vale, abstencións 0. Sí, moi bien. Entonces, 10 votos a favor, 7 en contra e 0 abstencións. Moi ben, damos finalizado o punto 14. Nada, dar conta das resolucións da alcaldía, mocións de urxencia, non hai, rogos e preguntas. Alcalde, disculpe. É que non hai... Alcalde, Sí, Falta. disculpe, finalizamos o punto 15. Perdón, vale, sí. Claro. Vale, sí, perfecto. Vale, pois nada, se lles parece, damos por finalizado este pleno. Moitas gracias e boas noites.